Pero tú tienes que... Sí, vale. Bo día a todos e a todas. Vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria do Pleno da Deputación. Non é habitual que a Deputación celebre plenos no mes de agosto, pero neste caso pois, unha cuestión inicialmente administrativa que é o obxecto do orden do día que logo diremos, daba lugar a que convocáramos o pleno para seguir avanzando en cousas que lle interesan aos concellos e logo se completou obviamente con dúas cuestións moi importantes. Unha nelas é a toma de posesión, adiantamos a toma de posesión neste caso porque, como logo indicará o señor secretario, pois temos xa as credenciais dos novos deputados do Partido Socialista que toman posesión en institución dos dous compañeros que deixaron esta corporación e logo pois a tenor da situación que estamos a vivir na provincia por a mor da vaga de lumes, pois acordamos incluir este debate no último punto do orden do día. Por lo tanto, se lles parece, vamos a desenvolver este orden do día. En primeiro lugar, se non me equivoco, creo que temos que ratificar a urxencia, non? A urxencia do pleno, despois de varios dos puntos, así que, se lles parece, como primeiro punto do orden do día, ou como primeira cuestión que temos que facer é a urxencia do pleno. A favor da urxencia? Unanimidade, logo vamos desenvolver o orden do día. Van a tomar posesión, neste caso, por orden que a mí me poñen aquí, en primeiro lugar, a deputada Xerezade Núñez Rodríguez, a continuación, Xosé Carlos Valcárcel Doval. Achégase primeiro Xerezade, xura ou promete o cargo e impoñémoslle a medalla acreditativa da súa condición de deputada provincial. Por lo tanto, se pode... Bueno, perdón, tiñas que ler o do... Perdona un segundinho. Sí. Tras a renuncia ao cargo do deputado provincial do Aurentino Alonso Araujo do Grupo dos Socialistas de Galicia PSOE, do cuxa renuncia se dou conta no pleno na sesión do 24 de xullo do 2025, solicitouse a Xunta Electoral Central a emisión da credencial a quen lle correspondese sustituílo. A dita Xunta Electoral emitiu a credencial a favor de dona Xerezade Núñez Rodríguez, que presentou xa no rexistro correspondente o 4 de agosto de 2025 as declaracións de bens de intereses pertinentes, polo que non existe ninguna excepción legal para a súa toma de posesión, debendo efectuarse na fórmula prevista establecida no Real Decreto 707/79 do 5 de abril. Proceda, presidente. Prometo pola miña conciencia e a miña honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputado provincial de Ourense, con lealdade al Rei e gardar e facer gardar a Constitución,
como norma fundamental do Estado. Para a renuncia ao cargo de deputado provincial de doña Elvira Lama Fernández, do grupo do Partido dos Socialistas de Galicia PSOE, de cuxa renuncia se deu o conto pleno na sesión do 24 de xullo de 2025, solicitouse á Xunta Electoral Central a emisión da credencial a quen lle correspondese sustituílo. A dita Xunta Electoral emitiu a credencial a favor de don Xosé Carlos Valcárcel Doval, quen presentou xa no rexistro correspondente o 4 de agosto de 2025 as declaracións de bens e de intereses pertinentes, por lo que non existe ningunha obxección para proceder á toma de posesión según a fórmula establecida no Real Decreto 707/79 de 5 de abril. Xuro pola miña conciencia e a miña honra cumplir fielmente as obrigas do cargo de deputado provincial de Ourense con lealdade a El Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, logo da toma de posesión dos dous novos integrantes desta corporación a quen lle damos a benvida unha vez máis e desexamos efectivamente o que realicen como intentamos todos que somos membros desta corporación o mellor traballo posible en prol da provincia. É habitual que os grupos teñan unhas palabras de benvida para os que veñan, para os que acaban de tomar posesión. En este caso, pois damos a palabra por orden habitual de maior a menor, neste caso a representante do Partido Popular. Grazas, presidente. Bueno, pois nada, a Xosé Carlos e a Xerezade darlle a benvida dentro do Partido Popular. Lóxicamente vamos a traballar moitas veces con aspectos diferentes e contrarios, pero bueno, sempre dende a institucionalidade que nos corresponde e poñendo os intereses da provincia por diante. Así que benvidos e esperamos que estedes cómodos pois nesta corporación. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Que igual é mellor que o grupo seu sea o último porque me parece máis acaído, non? Ou queren ao revés? Pareceme máis acaído. Bloque Nacionalista Galego. Nada, pois un pouco na mesma línea, darlle a benvida, agardar que aquí se atopen na súa casa, que podan desenvolver con liberdade e dende logo con espírito de colaboración, como se ven mantendo o colaborar nun debir mellor para esta provincia. A verdade é que non os coñecía persoalmente, darles a benvida no nome do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego e agardar que dé frutos esa estancia aquí e que se atopen pois nesas condicións que creo que entre todos trataremos de que sexan o máis confortables posibles. Nada máis, moitas gracias. Pues moitísimas gracias. Democracia Lensana. Daros la bienvenida y que lo paséis y hagáis lo mejor posible. Muchas gracias. Gracias. Por último, o grupo do que forman parte, o portavoz Álvaro Vila. Sí, bueno, indudablemente dalle a benvida a dos compañeiros. Indudablemente son uns cambios que se producen dentro dunha organización política, neste caso. E bueno, se nos incorpora, digamos, unha persona con moita experiencia, como é o alcalde de Barbadás, Xosé Carlos, que seguro que vai aportar moito e ben ao grupo provincial, pero tamén Xerezade o ímpetu e a forza con que se incorpora a vida política, creo que tamén nos vai aportar muchísimo a este grupo. Benvidos aos dous, gracias por a colaboración xa inicial destes últimos días. É único sentir, digamos, que se tiña que incorporar, digamos, con esta tragedia que nos acomete a provincia de Ourense, pero en todo caso, benvida, gracias por estar connosco. Pois moi ben, moitas gracias a todos os grupos, benvidos, insisto unha vez máis,
forman xa parte de pleno dereito desta corporación e a partir de aquí empeza o traballo a desenvolver. Precisamente vamos co traballo que teñemos fixado para o día de hoxe, cos puntos do orden do día. Concretamente, temos que ir ratificando no punto 4, 5, 6 e 7 a urxencia dos mismos porque, como saben, o ser un pleno extraordinario non houve comisións previas e, por lo tanto, témolo aquí ratificando. Así que vamos a empezar no primeiro, no punto 4, que é a aprobación da delegación na Deputación Provincial do exercicio da competencia da recaudación involuntaria e executiva dos gastos derivados da execución forzosa e do exercicio de facultades de recaudación involuntaria e executiva das multas por infraccións o texto refundido sobre a Lei de Tráfico, circulación de vehículo a motor e seguridade viaria, así como as ordenanzas municipais de circulación do Concello de Allariz. Ratificamos en primeiro lugar a súa inclusión. Vale. Incluímoslo tanto e, por lo tanto, tengo neste caso a palabra a vicepresidenta Marta Novoa. Bo día, moitas gracias, presidente. Bueno, pois tratase de traer aquí a delegación que solicitou o Concello de Allariz para poder tramitar voluntaria e executiva as multas de tráfico do seu Concello. Destacar que é algo novidoso que se pode facer, novidoso que fai esta Diputación de forma conxunta, aínda que xa se fai unha parte das do barco, pero neste caso, pois, como se puso en funcionamento un novo módulo do programa de recaudación, pois os técnicos desta casa decidiron que este era o momento de aceptar esta delegación, que supón, pois, obviamente, máis traballo para os traballadores, valga a redundancia desta casa, para os funcionarios, e que o vamos a facer, agardamos que da mellor maneira posible o van a facer e pois sempre nesa colaboración máxima, non, que pon esta Deputación cos concellos, aínda que, como digo, pois o personal é xusto, e aproveito para agradecerlle a eles que o mismo personal vai a facer este traballo a maiores. Intentaremos reforzar dende a Deputación con personal o Departamento de Recaudación, porque obviamente se seguimos aceptando delegacións dos concellos, como non pode ser de outra maneira, pois temos que reforzar ese departamento. Así que cualquier dúbida ou cualquier cousa, encantada de poder respostala. Moitas gracias. Moitas gracias. Democracia? Non? Bloque? Bueno, pois unha pequena explicación, porque ademais neste caso, pois, evidentemente o Concello de Allariz o que fixo a petición, non? E ten a súa explicación o seguinte: eu non sei se a ciudadanía coñece como é o funcionamento no caso das sancións cando non se pagan en vía normal, non? Cando hai que ir a vía executiva. A problemática que temos é que os concellos pequenos non temos capacidade para ir máis alá do límite municipal. Entón, o que temos os concellos pequenos, neste caso a Diputación, ten un convenio asinado co propio Estado, non? Con Facenda do Estado. Nós o que temos é un convenio con a Twiga, que a propia Xunta de Galiza, para todos os impostos que son competencia municipal. Pero non che permite, neste caso, as sancións de tráfico, por exemplo, non entran dentro dese convenio, non está así recollido. E, por lo tanto, é certo que é injusto que haxa xente que non paga as súas sancións e que por non ter unha conta domiciliada en Allariz non se pode ir a cobro, non? Por lo tanto, entendimos que, trasladouse isto a Tesourería, a Secretaría, a Intervención, falouse con eles e díxosenos que a través do novo programa que se estaba instalando habería esta opción. Dende logo é algo novidoso, entendemos que vai haber que traballalo, que haberá que ver un pouco como é o funcionamento, pero sí que tamén entendemos, efectivamente, como decía a vicepresidenta, que é o papel das diputacións colaborar nos concellos e, inauguramos agora este novo eido de colaboración, que dende logo, pola nosa parte, esperamos que sexa fructífero, sobre todo non xa no tema económico, pero sí no tema de que a xente entenda que cando hai algo que se fai mal, ten que ter unha consecuencia. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Partido Socialista? Non interveño. Vale, entendo que non hai ninguna outra intervención máis. Por lo tanto, procedemos á votación para aceptar lóxicamente, esta delegación. Favor? Vale. Perfecto. Unanimidade aquí.
No seguinte punto, o mismo, temos que a aceptación da delegación da competencia formulada por o Concello de Castrelo de Miño solicitando tramitación de expediente expropiatorio para a execución do proxecto Residencia para Maiores en Vide no termo municipal de Castrelo de Miño. Por lo tanto, temos que votar primeiro a súa urxencia, así que, a favor. E a continuación vamos a realizar a explicación e a votación. Neste caso, Patricia Torres, portavoz. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, o Concello de Castrelo de Miño ten a posibilidade de facer unha residencia de maiores no seu concello, como ven sendo habitual en outros concellos, pois fai unha delegación da competencia expropiatoria na Diputación de Ourense, que ten un departamento que leva a cabo este tipo de procedementos con moita axilidade, pero non podían perder tempo porque, lóxicamente, podía haber unha pérdida de financiación e, por tanto, entendemos que xa que se fai, neste caso, un pleno extraordinario, era convinte pois traer este punto, non, e o seguinte a pleno para non demorar máis esa expropiación de terreos no Concello de Castrelo e que Castrelo de Miño, que igual que o resto da nosa provincia, a maior parte é rural e temos persoas maiores, pois conte cunha infraestructura, neste caso para atender as persoas maiores como corresponde, e así entendemos que debemos facer e apoiar, por suposto, a este Concello e calquera outro Concello que tamén o necesite. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Deo, non. BNG, non. Non. Vale, pois entonces ahora votaremos sí. Digo eu. Bueno, pois vamos á votación logo. Aceptamos. Vale. Gracias. Punto 6, un pouco a relación co anterior. A vocación da competencia polo Pleno da Deputación Provincial de Ourense para a aprobación inicial do expediente expropiatorio do proxecto Residencia para Maiores de Vide Castrelo de Miño, uso adaptacional, U3, tramitación urbanística conforme a Lei do Solo de Galicia. Bueno, o de sempre, temos que votar a urxencia tamén neste punto, así que a urxencia votamos a favor. Bueno, os que queiran, vamos. Debate, exposición, Patricia Torres. Bueno, moi ligado xa ao punto anterior, neste caso, bueno, concorren todas as casuísticas necesarias para darlle prioridade e darlle axilidade a este proceso, entón entendemos que facer a delegación no pleno da aprobación inicial do proxecto corresponde e así pois tamén colaboramos pois con este concello que xa che digo, neste caso pois é o Concello de Castrelo, pero pode ser calquera dos nosos ou doutros da provincia e nos debemos pois poñer todos os medios posibles para que saian proxectos así de importantes para o noso territorio. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Democracia, non. BNG, non. PSOE, non. Bueno, pois entonces votamos. A favor. Perfecto. Queda aprobado tamén este punto. E no sétimo, temos que votar tamén a urxencia, expediente número 825 de modificación de crédito do orzamento vixente da Deputación Provincial de Ourense consistente na concesión dun suplemento de crédito financiado pola baixa de anulación dun crédito orzamentario. Explicará o Marta Nova, pero primeiro temos que votar a urxencia. A favor. Vale, e ten a palabra Marta Nova. Bueno, gracias, presidente. Pois isto trátase de un cambio de partida. Sabedes que na modificación número 2 que se trouxo a este pleno neste ano, pois se fixo unha inclusión dun suplemento de crédito de 350.000 euros para un plan de lectura para menores de idade. Entón, bueno, se colocou unha partida incorrecta e ora hai que, bueno, debido a que se vai a xestionar cos establecementos directamente e non como subvención ás persoas beneficiarias, sino que a través dos establecementos, entón houve que cambialo de partida e a mesma cantidade, 350.000 euros, tal e como se había aprobado anteriormente, simplemente un cambio técnico, non de partida orzamentaria. Moi ben. Intervencións. Democracia, non. BNG. Nos anunciamos que vamos a absternos, non porque non nos parezca interesante o proxecto, pero sí que emana dunhos orzamentos nos cuales non estamos de acordo, co cual non teria sentido agora votar favorablemente. Nada. Moi ben. PSOE. Nos exactamente o mesmo, tamén anunciamos que nos imos abster por manter a coherencia tamén co que xa votamos na ocasión anterior. Gracias. Perfecto. Algunha cousa máis? Non. Bueno, pois entonces votamos logo este cambio. Venga, a favor.
e os demais grupos de abstención, non? Vale. Perfecto. Bueno. Hasta aquí a parte de tramitación, por decirlo de unha maneira, algunhas cousas que motivaban a urxencia, e agora vamos a pasar, como habíamos quedado, tendes que dar aquí o doble logo, vamos a ver, vamos a facer o debate, o punto 8, que é o debate sobre a situación dos lumes na provincia de Ourense, non? Vamos, de acordo co que falamos entre os portavoces, ou se falou entre os portavoces, vamos a utilizar o seguinte formato, que é o de dos turnos a cada grupo, empezando de maior a menor, representación, e un turno vamos doblar os turnos, porque habían reclamado, habían pedido que para que o debate fose amplio, pois se dera un turno doblado, e, por tanto, o primeiro turno son de 16 minutos e o segundo turno de 8 minutos, de acordo? Logo habrá un turno de peche por parte da presidencia. E, entonces, con estas reglas vamos a facer o debate, vale? Empezamos logo, como decimos, non? Hai que ratificar este non, este porque non é obxecto, este debate non é obxecto de votación, vale? Entonces non hai que ratificar a inclusión. Vamos, tenemos todos de acordo. Solo faltaría. Bueno, entonces, este non hai que ratificar a inclusión, empezamos co debate. Entonces, xa poñedos os 16 minutos, sí. Vale. Empezamos logo por ca intervención da portavoz do Grupo Popular, Patricia Torres. Gracias, presidente. O monte non arde, o monte queimano. Repítano para que quede grabado. O monte non arde, o monte queimano. Non é azar, nin mala sorte, nin unha condena natural. Sempre hai unha man detrás, voluntaria e involuntaria. E temos que dicilo alto e claro, mentre non asumamos esta realidade, non haberá dispositivo nin orzamento que chegue. Vivimos a maior traxedia forestal que lembra a nosa provincia, arredor de 100.000 hectáreas arrasadas en Ourense, neste mes de agosto. Unha cifra que non ten precedentes e que representa case un cuarto da superficie forestal da provincia. Houbo casas queimadas, maiormente deshabitadas, e tamén tivemos que lamentar efectivos feridos no traballo de extinción. O noso primeiro pensamento é para eles e para as súas familias. E quero subliñar un dato que non é menor. Non houbo vítimas mortais humanas. Ese foi o obxectivo número 1 de todos os medios, salvar vidas, e logrouse. Porén, a ferida na nosa terra é inmensa. Montes queimados, fauna e flora arrasada, paisaxes destruídas, unha perda irreparable do noso patrimonio natural e cultural. Quero comezar dando as grazas aos bombeiros, brigadistas, servizos de emerxencia, pilotos de helicópteros, de avións, a UME, a Brilat, Garda Civil, Policía Autonómica, 061, GES, Brigadas Municipais, Cruz Vermella, entre outros, que se xogaron a vida. Os alcaldes e voceiros municipais que estiveron no terreo, asumindo responsabilidades e decisións moi difíciles. Os veciños que abriron camiños, deron auga, protexeron vivendas. Os gandeiros que puxeron tractores e cisternas para axudar. As empresas privadas que ofreceron maquinaria e vehículos ao persoal. Os voluntarios que se sumaron sen pedir nada a cambio. Todos eles fixeron posible o que parecía imposible. Son heróes anónimos e colectivos e a eles débeselles un reconocemento desta institución. Grazas de corazón por demostrades que Ourense é unha terra solidaria e valente. A Deputación e o seu presidente Luís Menor persoalmente estivo dende o minuto 1 no CECOPI, con presenza permanente de persoal técnico e político, e cada un dos diputados axudando nas zonas de acción. Non só palabras, accións concretas. A través do Consorcio Provincial de Incendios e Salvamento, o CIS, movilizáronse entre 23 e 65 efectivos diarios entre os días 12 e 22 de agosto. E siguen estando. Bombeiros que mesmo renunciaron ás súas vacacións. Organizáronse aloxamentos e manutencións das brigadas chegadas de Málaga, Cádiz, A Coruña, Lugo e Madrid. Bombeiros Unidos sin Fronteiras. O Parque de Bombeiros de San Cibrá reforzou operativos día a día, con Sanxento xefe integrado no CECOPI, e cando non estaba el, outro. O Parque de Maquinaria da Diputación puxo persoal e máquinas para abrir pistas e limpar accesos, facilitando a entrada de equipos de extinción. E aínda onte eu presenciei a chamada dun axente que pedía a maquinaria da Diputación para un cortalume en Vilamartín. Seguimos traballando e apoiando. A Deputación estivo onde debía, coordinando, reforzando e apoiando os concellos da provincia,
E todo isto sen ter competencias, que é algo que hai que deixar claro. Tamén hai que destacar que a partir de agora tamén toca axudar aos concellos, pero mentres o Goberno central non active as inversións financieramente sostibles, a situación faise imposible. Apelamos novamente, como xa fixemos en outras ocasións, a que se tomen medidas urxentes xa. Con respecto ao Goberno galego, puxose en marcha o maior dispositivo da historia contra incendios, máis de 3.000 profesionais. 380 motobombas, 39 bulldozers, máis de 30 medios aéreos. O apoio tamén, por suposto, da UME, da Brilat e das Forzas de Seguridade. Un orzamento para 2025 preto de 200 millóns de euros, que esta Diputación, por certo, ten 105 para facer unha comparativa. Ademais de tomar medidas urxentes, axudas inmediatas aos damnificados xa en marcha, garantía de alimento progando dende o día 16 de agosto e estamos pendentes, por suposto, do plan de reconstrucción que é moi necesario. Estamos ante un problema de orde pública. O 75% dos lumes son provocados. Por iso debemos dicilo con rotundidade. Tolerancia cero cos incendiarios. Todo o peso da lei contra quen pon en risco as vidas, as casas e o monte. E tamén pido responsabilidade política. Este debate sería moito máis constructivo cando remate a campaña de lumes, con todos os datos e informes técnicos. Agora mesmo seguimos ardendo e o que toca é colaborar e non confrontar. Dende o PP defendemos seguir avanzando en reforzar convenios de maquinaria cos concellos pequenos, campañas de sensibilización social, apoio á recuperación de usos productivos do monte, biomasa, agriculturas, cooperativas, impulso á ordenación forestal e os mosaicos de cultivos, porque a mellor política contra os incendios é previr todo o ano. Quero rematar como comecei. O monte non arde, o monte queimano. Esta é a realidade. Ourense non pode permitirse máis divisións. Este pleno debe enviar unha mensaxe clara. Ourense está unida fronte ao lume. Unida pola vida, polas casas, polos nosos montes e polo futuro desta provincia. E a nosa responsabilidade, neste caso, e tamén o noso compromiso. De momento, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Seguimos co segundo grupo, neste caso o Partido Socialista. Caro queiran. Ante de nada, quixera mandar un abrazo virtual e a nosa máxima solidaridade a todos aqueles veciños e veciñas da provincia que se viron afectadas por esta vaga de lumes, tanto directa como indirectamente, e a todos aqueles alcaldes e alcaldesas que estiveron á fronte desta terrible tragedia que afrontou a nosa provincia. Tamén quixera, de forma individual, facer extensiva esta solidaridade que a alcaldesa de Carballeira de Valdeorras e deputada provincial que nos acompaña aquí polo lume que todavía sigue sufrindo o seu concello. Agradezco que nos acompañe a pesar de que o seu concello este inmerso neste lume, un lume de pouca importancia, según as súas palabras, pero que levan ardindo máis de 5.000 hectáreas, a pesares de dispoñer, como ben dixo ela, de todos os medios solicitados á Xunta de Galicia. Tamén me gustaría que fixera extensiva o noso agradecemento do Partido Socialista e creo que de toda a provincia a todos aqueles voluntarios e veciños que vendo como ardían durante 3 días Peña Trevinca un lume que non existía para nadie, se xuntaron e pasaron a protexer cas súas mans o teixidal de Casallo, de alto valor ecolóxico e que finalmente conseguiron atallar. Eu, a intervención, señora diputada, usted falaba de que non é o momento de debatir e confrontar. É que nós non vimos a confrontar. Pero nos parecía inmoral totalmente que hoxe tendo un pleno extraordinario convocado por uns motivos secundarios, necesarios, pero secundarios, que non nos podíamos permitir o uso de que os diputados provinciales que representamos a toda a provincia non tuéramos unhas palabras de debate sobre a vaga de lumes tan terrible que está sufrindo esta provincia. E por eso o solicitamos, creo que simplemente solicitábamos un debate para transmitir aos veciños o que pensamos cada un de nós. E se pensamos, porque queremos describir, digamos, a provincia de Ourense, porque o 55% dos incendios galegos se dan na provincia de Ourense. De feito, 22
das 26 parroquias de alta actividade incendiaria están en territorio da provincia de Ourense. E esta concentración xeográfica non responde a causalidades climáticas nin a pirómanos. Eu digo eu, nin a pirómanos. Tamén, pero nin a pirómanos. Senón a factores estruturais específicos que requiren solucións adaptadas ás singularidades territoriais. Singularidades territoriais ourensanas, superando os enfoques homogéneos que hasta ahora demostraron a súa ineficacia para abordar un problema de tal magnitud e especificidade. E, desde o punto de vista da provincia, é como temos que afrontar este debate. Porque si temos competencias, porque a Lei 5/2007 de Emerxencia de Galicia recoñece que as diputacións un papel activo na organización e financiamento dos servizos de emerxencias, especialmente a través dos consorcios provinciales para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Esta arquitectura legal proporciona á institución provincial un marco normativo sólido para desenvolver políticas innovadoras que trascenden as limitacións dos enfoques municipais illaos e nos permitan unha coordinación territorial efectiva adaptada ás necesidades específicas da provincia. E por elo, temos que analizar e atellar as deficiencias estruturais do sistema actual. O análisis temporal das políticas implementadas entre 2015 e 2024 nos revela un patrón inquietante de ineficacia sistemática en gran medida o fracaso recurrente das estrategias aplicadas hasta o día de hoxe. As medidas son sempre reactivas, adaptadas após dos grandes incendios e sin unha estrategia preventiva integral nin continuidade temporal. A dependencia excesiva de extinción fronte á prevención e perpetúa un modelo reactivo que consume recursos masivos sin incidir nas causas, mantendo un ratio desequilibrado 3:1 que contrarí as recomendacións científicas e as boas prácticas internacionales. O desequilibrio territorial que concentra o 55% dos incendios galegos en Ourense mantense sin que as políticas se adapten ás especificidades provinciais, aplicando enfoques homogéneos que ignoran as singularidades territoriais que requieren solucións específicas desde a provincia de Ourense. A fragmentación da propiedade forestal crea un obstáculo estrutural insuperable. 450.000 propietarios e unha media de 3 hectáreas por propietario. A ordenación territorial eficaz enfróntase a dificultades jurídicas e prácticas que nin o marco normativo nin as políticas actuais conseguen resolver. A ausencia de estrategia consensuada a longo plazo provoca que cada cambio político redefina prioridades, impedindo a continuidade necesaria para abordar un problema estrutural que require políticas de Estado máis que iniciativas partidistas. A magnitud das áreas afectadas é tal que isto requiere un enfoque específico na recuperación que vaya máis alá de simples restauración e se converta nunha oportunidade de transformación territorial. Con case o 14% da superficie provincial arrasada, Ourense enfróntase ao reto de recuperar máis de 160.000 hectáreas, mediante estrategias que combinen a restauración ecolóxica coa prevención de futuros incendios. A ciencia da restauración pos-incendio demostra que as perturbacións naturais poden ser oportunidades para mellorar a biodiversidade e restaurar ecosistemas degradados, especialmente en plantacións monoespecíficas de piñeiros que serán importantes retos de xestión. Mire, temos exemplos. Mentras Finlandia, que tiña unha problemática moi parecida á de Galicia, evolucionou hacia un modelo de silvicultura activa onde se combinan talas. Deixamos intervenir cada un pode despois falar o que se estime. Despois te doy unha masterclass así al bajar e hablamos, que yo tomamos café si quieres. A ver, tranquilidad. A ver si tengo que aguantarte yo aquí agora. Tranquilidad. Venga. Non faltaría. Señor diputado, por favor, deixe intervenir o interveniente, vale? Veña, continúe. Mentras que Finlandia, que tiña unha problemática parecida á nosa, evolucionou hacia un modelo de silvicultura activa onde se combinaban talas, regeneración e mosaicos paisaxísticos, Galicia sigue atrapada nunha espiral de repoblacións homogéneas, abandono rural e políticas cortoplacistas. A experiencia finlandesa suxire que non basta con apagar os incendios, hai que administrar o bosque con visión a largo plazo. Eso implica diversificar especies, eso implica recuperar mosaicos agrícolas e forestales, fomentar rodales mixtos
que resistan mellor tanto as pragas como as sequías e aproveitar a biomasa como recurso enerxético en lugar de deixala como combustible por incendios forestales. En definitiva, Galicia pode aprender de Finlandia que a clave non está en eliminar por completo o lume, nin entregarse a monocultivos de rentabilidade inmediata, senón de encontrar un equilibrio entre prevención, regeneración natural e aproveitamento sostible. A xestión forestal debe ser activa, planificada e diversa, capaz de convertir o monte en aliado frente ao lume e non na súa víctima permanente. En Galicia, mentre se destacan as cuadrillas, helicópteros ou corte de carretera, o debate público señala culpables, pirómanos, negligentes e adictos. Esa explicación, señora Patricia, sona sencilla, pero é engañosa. O monte galego está abandonado, embellecido e mal ordenado, e así cada verán o lume encontra a súa oportunidade. Se unha política de país a longo plazo é consensuada, os incendios seguirán repetíndose. Se tratamos de pactar cambios, necesitamos entre 15 e 20 anos, ordenar especies, repensar a propiedade, dar incentivos para que a xente manteña vivo e productivo territorial. E isto non se arregla nunha legislatura, pero sí con unha visión de futuro e un compromiso sostido. Pero tamén temos que poñer en valor que isto ten que ser unha cooperación municipal reforzada. E para iso hai que contar cos concellos. Totalmente cos concellos. E iso nos lo dice o punto 7/1965 da base reguladora da base de régimen local, onde os municipios de menos de 20.000 habitantes requiren o apoio provincial para garantir a prestación adecuada dos servicios de protección civil. E por iso, do Partido Socialista fagamos propostas, porque nós vimos a este debate a construir e a facer propostas. E por iso, propoñemos crear un plan integral provincial de prevención e xestión de emerxencias forestais específico para Ourense, que recoñezca as singularidades territoriais da provincia e integre todas as administracións e xentes implicados. Tamén, en colaboración ca Xunta de Galicia, propoñemos que hai que ampliar e consolidar o modelo de brigadas forestais, pero brigadas forestais aos 91 concellos da provincia durante os 12 meses do ano, brigadas especializadas que cubren todo o territorio provincial, e ampliar ese período a todo o ano en curso. 9 meses, limpiando cortafuegos, faguendo cortafuegos e os perímetros, tanto dos nosos povos como das nosas casas, e durante o verán a chegarse a apagar os lumes. E isto tamén creando un centro de transformación provincial para formar esa xente que vai a tallar os lumes. E tamén propoñemos desenvolver un programa de innovación que replique sistemáticamente as experiencias de éxito documentadas, crear agrupacións de defensa forestal comunitarias seguindo un modelo de plataforma de defensa por o monte. E mire, tamén queremos desenvolver un programa integral de recuperación, por suposto, que agora é o que atañe, de recuperación e restauración dos milleiros de hectáreas afectadas polos incendios neste ano 2025, que converta a crisis nunha oportunidade de transformación territorial. Porque o Partido Socialista de Ourense está e estará á altura das circunstancias. Por suposto que estará. E se esta Deputación quere apostar por medidas valientes, incluindo demandas reivindicativas ante as distintas administracións, especialmente a Xunta de Galicia, que é competente en materia, aí estará. Estará como xa estivo, porque no ano 2023, cando o Consello da Xunta aprobou o anteproxecto da lei da loita integral contra os incendios forestales, unha lei que procede todavía do bipartito, que leva 16 anos sin actualizar, con parches sobre parches, o Partido Socialista votou ao carón do Partido Popular no ditamen para aprobar esa lei. Unha lei que leva do ano 2023 nun caixón da Xunta de Galicia cando o señor Rueda dicía que inmediatamente se iba a poñer en marcha. E esa lei vai contar, se a levan a cabo, co apoio do Partido Socialista, como xa fixo no seu momento. E mire, para rematar, en definitiva, señor presidente, o noso grupo dá por sentado que a Xunta de Galicia non vai a facer aquilo que non fixo nos últimos
15 anos. Non vai apostar por Ourense, por o sector primario, nin pola ordenación do territorio, nin pola gandería, nin polo rural, nin siquiera por a nosa identidade como provincia. Non hai máis que ver que no Fondo de Compensación Interterritorial 0 euros para Ourense no ano 2022 e no ano 2023. Por eso, temos que facer desde a provincia, desde a Diputación. E o primeiro é protexer os nosos povos, as nosas casas, o noso modo de vida. E iso só faremos da man cos concellos, ca xente. Temos que perimetrar os nosos núcleos, as casas, as explotacións, os modos de vida, e para iso temos que ter medios. Os 91 concellos da provincia temos que ter 91 brigadas da Xunta durante todo o ano. E temos que ter unha lei que nos permita actuar en leiras privadas, e medios básicos de extinción en cada concello. Cando esta vaga de lumes empezou, a Xunta de Galicia non tiña tan siquiera un inventario dos medios que tiñamos os concellos. Estaba chamando concello a concello, preguntando, tú tens motobomba ou non tens motobomba? Tú podes me prestar unha motobomba ou non a podes prestar? Ni siquiera sabía os medios dos que dispoñían. E iso temos que ter uns medios básicos cada concello para poder protexer como mínimo as nosas casas e os nosos núcleos. Señor Presidente, nos fixemos o noso traballo e temos unha proposta de 50 medidas para a provincia de Ourense. 50 medidas que estaremos encantados de facilitarlle tamén ao señor Jácome para que as lea cando teña tempo, pero que son 50 medidas en propositivo, que é o único debate que nos pedimos. Non nos vimos a confrontar números, non vimos a confrontar cifras, ni vimos a botarlle a culpa a nadie. Estou seguro, estou convencidísimo que todos, absolutamente todos, Xunta de Galicia, Diputación de Ourense, Goberno de España, concellos, veciños e veciñas fixeron todo o posible, pero tamén estou convencido que todo o posible non foi suficiente para cometer esta vaga de lumes. E é iso que temos que pensar, que todo o posible non é suficiente. Moitas gracias. Moitas gracias por a súa intervención. Seguinte turno para o Bloque Nacionalista Galego. Sí, moitas grazas, señor presidente. Nestes intes tristes e complicados para Ourense e o país, cando aínda hai lumes activos, xente hospitalizada, os que dende aquí, dende logo, mandamoslle os nosos maiores desexos de recuperación, e inminentes consecuencias negativas como seguros abastres de cinzas, caraballos e acuíferos, nestes intres onde hai veciños e veciñas que quedaron sen os seus fogares, que ven perigar os seus postos de traballo ou teñen abasada a súa forma de vida, o gando, as vides, os pastos, as ganxas, as colmeas, os seus castiñeiros e a súa paisaxe, agora é cando as administracións deben amosar que están ao seu carón e á altura. Neste caso, xa sabemos que a Diputación ten competencias limitadas, pero entendemos que debe poñer a dispor da veciñanza, especialmente dos concellos danificados, os servizos de obras e medio ambiente desta institución, inicialmente para a instalación de barreiras de corte e mitigación das escoventías de terra e cinza que chegarán coas anheladas chuvias, sobre todo se estas veñen fortes. A este respecto, tamén solicitamos que a Ourense se poña a dispor de todos os concellos afectados en previsión de control da salubridade da auga de abastecemento e deberánse tamén estudar as axudas para colaborar na reconstrucción de infraestructuras municipais en función tamén das que se aproben por parte da Xunta e do Goberno Central. Tamén nos sumamos o que comentaba o Partido Popular na súa voceira de a necesidade da posibilidade de utilización dese remanente de tesorería máis nun caso da gravidade que temos ante nós. Quizás non sexa o momento de analizar responsabilidades, pero sí fan falla respostas inmediatas e compromisos claros, tanto para paliar o acontecido como para evitar que os lumes volten a ter os devastadores efectos que agora tuveron. Falando das respostas inmediatas, van xa 2 semanas dende que comenzou a arder na rúa o vertedoiro. Sei que o señor presidente se puxo en contacto coa alcaldesa o domingo, sei que pasou por ali un técnico, pero é certo que aínda non empezaron a implementarse medidas. E tamén, igual que digo que o señor presidente se puxo en contacto, que me parece bastante, non sei usar a palabra, é que a Xunta se puxera de perfil.
sobre todo cando se estaban queixando de que outra administración superior, neste caso o Estado, non tiña suficiente colaboración con eles. Dende logo, todos sabemos que un concello de 4.200 habitantes non é capaz de afrontar un asunto da magnitude que ten o incendio neste vertedeiro, e tamén sabemos que non é competencia o apagar ese lume, porque así o marca a propia legislación. Entendemos, pois, que a Administración Autonómica, máis alá do que poda facer a Diputación Provincial, ten que implicarse na resolución deste asunto, que ademais é un asunto de saúde pública. Quero hoxe tamén pôr en valor o acordo plenario do mes de xullo. Desgraciadamente chegamos tarde, pero é certo que a proposta transaccionada co PP, se tivera sido un ano antes, fíxense vostedes, agora pouco vale botar as mans, pero sí que creo que temos que ser quen de leválo adiante cara ao ano que ven, porque as medidas que ali se contemplaban, dende logo, non serían a solución máxica para os problemas, pero sí que terían contribuído a esa defensa inmediata dos povos, mediante a identificación de propietarios, as accións, sancións, as actuacións subsidiarias, etc. Gustaríanos tamén, xa que o lume queimou máis do 10% da superficie desta provincia, propor un grupo de traballo con data curta, non deixalo aí no tempo. Máximo mes, con 4 meses de traballo, unha sesión por semana, con 4 mesas de traballo, unha sesión por semana, e posteriormente as conclusións para telas no mes de outubro, para poder dar traslado nos orzamentos da Xunta e da Diputación do ano 2026 daquelas medidas que houbera que implementar. Nesta mesa de traballo consideramos que deberían partillar, cando menos, representantes de comunidades de monte, asociacións de labregos e gandeiros, concellos e colectivos afectados polo lume, cun obxectivo evidente de deseñar medidas urxentes fronte aos danos ocasionados e evitar que esta traxedia contribuya a afondar no despoboamento das terras ourensáns, un problema que se ven agravando en moitas das nosas comarcas nas últimas décadas e que, como sen dúbida compartiremos, é unha das raíces do problema. O despoboamento e a explotación do noso medio rural son un elemento fulcral dos lumes, debemos atallalo e para ello é preciso rematar co abandono institucional. Estamos diante dunha catástrofe ambiental, social e económica sen precedentes. Desgraciadamente, os cómputos finais amosarán máis de 100.000 hectáreas. O macizo central, a comarca de Monterrey, o oriente ourensán, Valdeorras, o Ribeiro, en torno á cidade e dos grandes parques empresariais queimáronse. Todo elo a pesar dos esforzos do dispositivo de extinción, servizos de emerxencia, protección civil, garda civil, lume, e sobre todo veciños e veciñas, moitas deles gandeiros, cos seus alcaldes e alcaldesas á fronte, na maioría dos casos. Moitas veces conseguiron co seu esforzo e incluso pondo as súas vidas en risco salvar povos, granxas e espazos naturais únicos. Noutros víronse superados pola forza das lapas. Sabemos da dureza dos días, o calor, a seca e a abundancia de biomasa, pero eso non é óbice para que teñamos que poñer remedio. E boa parte dese remedio ten que ser antes de verán. Non podemos quedarnos en verbas que escoitei estes días e que sinceramente me alarmaron, expresadas tanto por altos representantes políticos como por responsables técnicos. Verbas como a todo non se pode chegar ou é inevitable que se quemen casas. Compre aprender desta dura lección que nos deu o monte. Cando menos son precisos maiores investimentos en accións preventivas sobre o territorio, faixas de protección, cortalumes naturais e pasteiros para o gando, planificación de actuacións preventivas nas zonas de maior risco e lumes recurrentes, identificación de propietarios, reforzo real do Banco de Terras e a SUSFOR, incluindo reformas legislativas valentes. E este é un punto que eu creo que é importante abordar. Aposta por un modelo de ordenación e xestión forestal con monte multifuncional e productivo que combina aproveitamento forestal, agrario e turístico. Tamén compre unha reorganización a fondo do dispositivo contra incendios, porque se este era o mellor dispositivo contra incendios de Europa, como dixo a conselleira, debo dicirlles que Europa ten un problema, porque nós, polo menos como país, témolo. Por certo, boa parte destas propostas xa foron ditaminadas na Comisión Parlamentaria sobre Incendios Forestais. Recoméndolles que lean o documento. Foi un documento que se aprobou en xullo de 2019. É moi interesante. Esta comisión foi creada ata a vaga de lumes de 2017, onde arderan 62.000 hectáreas.
Posiblemente, como decía anteriormente, menos da metade da que arreo agora. Onte, don Fernando Gutiérrez Díaz de Otazu, senador do PP, falaba de que arderan 400.000 hectáreas no conxunto do territorio nacional según o sistema Copérnicos, boa parte delas no noso país. Pois esta comisión elevou as súas conclusións en xullo de 2019. Falábase xa daquelas do papel a desempeñar polas brigadas municipais, nunca de extinción directa en grandes lumes, pero aquí podo trasladarlles humildemente a miña experiencia personal destes días. A verdade é que ás veces daba medo meter a eses rapaces, porque na maior parte das veces eran rapaces sin experiencia apenas, metidos nun lume. Non sabían nin recoller as mangueiras nin tiralas. Non sabían regar un lume, porque ninguén lle explicara, non é posible nun curso de 8 horas. Non é posible meter rapaces que o que máis experiencia tiña unha experiencia de 3 meses o ano pasado, un ano que ademais choveu. Eso é algo que eu creo que temos que ter todos e todas en consideración. E tamén quero recordar que nunha reunión que tuvemos co director xeral de Defensa do Monte, algúns de vostedes creo que estaban aquí en Ourense, na Casa do Chocolate, eu mesmo lle preguntei se non era posible que esas brigadas foran únicamente de prevención, que nos deran solamente a parte de prevención, pero non a extinción. Díxonos que eso era imposible. Agardo que eso mude. Os mecanismos de profesionalización do servizo deben ser necesarios. Xa o marca este documento. A necesidade de cubrir todas as plazas, creando incluso algunhas como xefes de brigada que permitan incrementar nun 30% as brigadas de efectivos disponibles. Porque se non hai xefe de brigada, esa brigada queda paralizada. E entón temos unha brigada inoperativa. Pois habrá que crear plazas para ter esas brigadas operativas cando os xefes de brigada libren ou estén de vacacións. A necesidade dunha distribución dos efectivos en función dos parámetros obxectivos de risco cunha proposta dun 43% para Ourense. Isto viña aquí, recollido. 2019 estamos falando. Saben cal foi a operatividade do Pladiga, o número de medios que había para Ourense no ano 2025? Non chegaba ao 30%. Esa é a realidade. E, lóxicamente, debería de haber unha distribución en función da perigosidade, de onde sabemos que hai máis risco. Xa digo, non estou inventando nada. Todo ven neste documento, que se fixo o albur do Parlamento de Galiza. É imperiosa esa necesidade de formación e experiencia, que reflexa tamén o informe. Miren, enfrontamos esta campaña con un problema serio. Houbo moita mobilidade de técnicos e axentes. Por qué? Porque houbo a consolidación, sabémoslo todos. Entonces houbo un movimento de plazas. Que nos pasou? Que chegamos a distritos, como pode ser o de Ourense, como pode ser o de Monterrey, con persoal que non tiña experiencia nin nese territorio e que ás veces incluso viña de outros departamentos. Non estaba acostumado a tratar con incendios forestais. É fundamental. Ese cambio podería ter sido noutro momento, pero non en xuño ou xullo como aconteceu. Non pode facerse ao comenzar a temporada de alto risco. Moitos deles, como decía, non coñecían o territorio, os puntos de anclaxe, a evolución nos lumes desas zonas xa castigadas polo lume de xeito reiterado. Temos que ter motobombistas preparados e que coñezan o territorio, os puntos de acceso á carga e, por suposto, que estén contratados e con motobombas en servizo, porque tamén sabemos o que pasou. Podo contar diso que me aconteceu a mí personalmente en Oimbra, e creo que non me desmentirá a alcaldesa Ana Villariño porque estaba o meu carón. Chegounos unha máquina da Xunta que, teóricamente, para extinguir un tractor con dous depósitos, resulta que puxeronlle un depósito detrás do ventilador, co cual non daba andado a máis de 20 km porque se quentaba, e despois, cando fomos a tirar mangueiras, non traía punta de lanza. E cando conseguimos a punta de lanza dunhos bombeiros voluntarios do Parque de Xinzo, e lla puxemos, os 100 litros reventou, empezou a soltar valvulina. Ese mismo modelo de artiluxio, non sei como chamarlle, tamén reventou en outros sitios ao cabo de 3 horas. Isto non pode acontecernos. Esas máquinas trouxeranse en xuño, estaban sin probar. Non pode cargar o mismo que está arriba. Ten un sistema de home morto que impide que un solo operario cargue esa máquina. Son cosas que temos que saber.
Por certo, nese lume estaba ardendo a parte de adiante da adega do meu sogro e tuvo que vir un veciño dali cunha sulfatadora de tractor para apagalo. Esa foi a impotencia. A importancia da vixencia con operativos de 2 brigadistas con picap para un ataque rápido. Sabemos que os lumes hai que chegar o máis rápido posible. A planificación preventiva participada. Se fai falla, deberán facerse de basas mediante queimas controladas tamén. Non teremos que ter medo a eso. Co asesoramento da xente do territorio. Aumentar a resiliencia do territorio mediante silvicultura preventiva e a diversificación de masas forestais. Alimentar a concienciación social, creando unha cultura forestal, implicando a veciñanza na prevención de forma activa. Tamén falaba este ditame, porque todo o que estou dicindo viña no ditame, da necesaria coordinación entre os servicios de emerxencia entre administracións. Non pode un cargo da Xunta, como aconteceu, decirlle a un alcalde desesperado que lle están parder os povos que se o bulldozer chegou sin EPIs e non traballa, mala sorte. Eso non se pode contestar. Todos temos que asumir as nosas responsabilidades, os concellos tamén, pero debemos ser conscientes de ata onde é posible e cales deben ser as competencias redirixidas, como acordamos na moción de xullo. O texto recolle estos e outros moitos factores, recoméndolle que o lean, e de xullo de 2019 aprobaron vostedes no Parlamento, e creo que poderán comprobar que, desgraciadamente, 6 anos despois, poucas das achegas plantexadas se viron cumpridas. E insisto, permítame, no apartado de brigadas e motobombas municipais, non estou de acordo con Álvaro, sinto, xa xo dixen o día do lume en Torán. Non debemos ter os concellos, non debemos ser nós os responsables das brigadas. Hai que profesionalizar o sistema. Non deixa de ser clasificador temos que tratar de evitar desgrazas como as acontecidas en estes días. Eu en Allariz non teño brigadas municipais desde 2008 e non é nin por desidia, nin por descortesía, nin por falta de solidaridade, é por unha decisión puramente técnica. Creo que neste documento atoparán a resposta tamén a eso. E, por suposto, tanto este documento como o sentido común creo que nos dictan que se tivéramos 4 ou 5 gandeiros e labregos por parroquia con capacidade de intervir sobre as parcelas en situación de abandono, outra sería a nosa capacidade de afrontar os lumes. A climatoloxía, con ou sin pacto de Estado, vai ser difícil mudar a curto prazo. Non quere dicir con isto que non haxa que traballar contra o cambio climático, pero o tempo vai a máis calor e a chuvias máis lenes cada vez, sobre todo en certas épocas do ano. Eso nos amosa a experiencia empírica destes últimos anos. Actuemos, pois, sobre o que sí podemos, a cantidade de biomasa e a ordenación de territorio. E se para eso temos que facer leis que muden o modelo, por favor, fáganse. Cando todo está queimado, nada vale para ninguén. E se ten uns elevados custes económicos, sociais e medioambientais. Rógollo, non permitamos que cando cheguen as primeiras chuvias de outono, a alarma que temos agora mesmo e a vontade de actuar marche cara ao mar, como sen dúbida marcharán as cinzas e a nosa terra fértil. Porque se non actuamos, estamos condenados a que se repita o desastre no 2026, no 27, no 28, no 29 ou no 30. Pero repetirase. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia. Muchas gracias. Voy a empezar con agradecimientos y lo voy a leer para no olvidarme de nadie. Queremos agradecer sobre todo a los heridos, a los brigadistas heridos, a los militares que ayer creo que tuvieron un accidente. También queremos agradecer a los bomberos finlandeses, a los bomberos estonios y a los bomberos franceses y a los bomberos rumanos que vinieron a echar una mano. También queremos agradecer al Servicio de Prevención y Defensa de la Xunta, a los bomberos y a los GES, que son el Grupo de Emergencia Supramunicipal, a las brigadas municipales, a la UME, la Unidad Militar de Emergencias y al BRIF, las Brigadas de Refuerzo de Incendios Forestales. A los militares de la BRILAT, la Brigada Ligera Aerotransportada, y a la BRIPAC, la Brigada de Paracaidistas. A los medios aéreos, que no sé si saben, pero es el tipo de vuelo más arriesgado que hay, incluso que los cazas de guerra. Se están continuamente jugando la vida en cada aterrizaje, amerizaje en estos casos. Y por supuesto a todos los voluntarios y voluntarias que se sacrificaron por todos nosotros y han estado
apagando el fuego, que es lo más importante en estos momentos. Mucho más, cualquiera que haya apagado un pequeño lume ha hecho más que todo lo que vamos a hacer nosotros soltando aquí rollos. Y esto lo digo porque me siento en la obligación de hablar, pero yo no quería hablar, yo ya no quería este debate. Este iba a ser un pleno irrelevante, aprobar unas cuestiones técnicas y nada más, pero tanto el PSOE como el Bloque exigieron que se hiciera el debate. ¿Y por qué no queremos el debate? Pues porque hay un tiempo para cada cosa, como decía Mr. Change, un tiempo para cada cosa. Y ahora estamos en el tiempo de estar todos unidos, echando una mano, apoyando, intentando que se acabe este infierno cuanto antes y ayudar. Y siempre hacemos lo mismo, hacemos el ridículo. Yo aquí hablando, porque me obligan, me siento ridículo. Y tenía un montón de cosas que iba a decir, pero lo que he visto aquí, que el mayor fallo que tenemos es el olvido. Porque ahora no es el momento, ahora es el momento de ayudar. Y las responsabilidades dentro de un mes, de 2 meses o de lo que sea. Y luego, durante todo el año, hacer lo que tiene que hacer la Diputación y no traer unas mociones que no valen para nada. El olvido. Entonces, no olvidemos, porque dentro de poco esto ya no se va a hablar más de ello y no va a pasar absolutamente nada. Tenemos un problema en esta sociedad. Esta sociedad valora la rapidez y la mentira. La rapidez porque todos enseguida ya todos sabemos de todo, todos juzgamos todo, ya está juzgado, este es el bueno, este es el malo. Y la mentira corre 10.000 veces más rápido que la verdad. Pero esto tiene un coste, señores. El coste de la sensatez y del olvido. Deberíamos de reflexionar. Y si realmente queremos hablar del fuego, lo teníamos muy fácil. Hacemos un comunicado conjunto, apoyando todo y echando una mano y lo que fuera, y ya está. Y no estamos aquí perdiendo el tiempo, y yo lo siento, pero me siento hacer el gilipollas. Ya no quería hablar. ¿Y saben por qué? Porque me tengo miedo. Porque yo no tenía por qué hablar y no quiero decir cosas que no quiero decir. Bueno, gracias. Bueno, pues moi ben. Vamos ao segundo turno de intervencións por o mismo orden e empezamos logo por o Grupo Popular. Patricia Torres, 8 minutos. Gracias, presidente. O monte non arde, o monte queimano. E repito isto porque a realidade da que vostedes non se fan eco, non lles interesa. Só buscar culpables na extinción para atacar, como non, a Xunta e, por suposto, o PP. Pero hai que buscar a orixe. E igual que hai mans que prenden lume nos nosos montes, tamén hai gobernos que miran para outro lado cando Ourense arde. É indignante que o presidente do goberno, Pedro Sánchez, non interrompese as súas vacacións mentres a provincia sufría a vaga de incendios máis grave da súa historia, e outras do territorio español. Só apareceu un domingo, días despois, para reunirse con técnicos e evitar pisar a rúa, seguramente por medo a escoitar o que lle tiña que dicir a xente. Isto non é un presidente á altura dunha emerxencia. O Consello de Ministros aprobou a declaración de zonas afectadas, pero fixo mal e tarde. Indican os lumes, pero non nomean os concellos, así que esperemos que rectifiquen e inclúan os concellos ourensáns gravemente golpeados como Monterrei, Cualedro, O Ríos, Agudiña, Laza, Carballera de Avia, Beade, Ribadavia e Vilamartín de Valdeorras, moitos deles socialistas. Esa é a proba da pouca información real e da pouca sensibilidade que manexa este goberno. E non esquezamos o debate sobre o nivel 3. A Xunta non o pediu porque iso significaba perder a dirección do operativo, entregala a un goberno central sen experiencia real en incendios e, sobre todo, sen ganas. O que Galicia perdiu foron máis medios, non perder o mando. Pero logo escoitamos o Goberno de España dicir que era necesario declarar o nivel 3. Pois ben, se de verdade o consideraban tan imprescindible, tiñan capacidade para facelo, son unha administración superior e teñen esa competencia exactamente igual que decretaron un nivel 5 na pandemia. Cando queren actúan con rapidez e cando non queren botan globos sonda para desviar a atención e politizar a dor da xente. O que queda claro é que se o Goberno Central non decretou o nivel 3 foi porque non lles deu a gana.
E, mentres tanto, os que pedíamos era que nos mandasen máis medios, non discursos. E non os mandaron. E para máis burla, o ministro Marlaska atreveuse a decir que os incendios estaban ben atendidos. Dígalle vostede iso a un veciño de Monterrey de Cualedro de Vilamartín. Iso é unha falta de respeto intolerable. É certo que as condicións atmosféricas agravaron a situación, temperaturas extremas, rachas de vento que mesmo xeraban os propios incendios, seca absoluta e moitas veces os avións non lograban que a auga chegase ao chan porque se evaporaba no aire. Esa é a realidade do cambio climático, que fai que estes lumes sexan moito máis violentos e difíciles de controlar. Pero que quede claro, non todo se aplica polo clima. O lume dase porque lle plantan. E Galicia estaba preparada para incendios, sí, cun dispositivo que é o máis amplo da súa historia, o millor de Europa. Pero ninguén pode facer fronte a 40 incendios de gran virulencia ao mesmo tempo. Moitos plantados de noite, sen medios aéreos e con toda a provincia ardendo. Os que plantaban sabían ben o que facían, todo estaba perfectamente planificado. Por iso era vital recibir máis medios estatais, máis reforzos. Non se mandaron todos os que había dispoñibles, e iso hai que dicilo alto e claro. E quero lembrar tamén algo que non pode pasar desapercibido. En 2006, cando Galicia ardeu, quen gobernaba a Xunta era o bipartito formado polo PSOE e o BNG. E as competencias en medio rural estaban no BNG, con Suárez Canal ao fronte. Daquela, con alrededor de 85.000 hectáreas queimadas, en toda Galicia o Estado, daquela Zapatero como presidente, se mobilizou brigadas internacionais, o exército e avións doutros países. Hoxe, con máis de 100.000 hectáreas queimadas só en Ourense, o goberno central do PSOE estivo desaparecido e limitouse a discursos e fotos. E non esquezamos outra cousa, foi durante aquel bipartito cando se puxeron en marcha sistemas como o de Seaga, que o que realmente pretendían era privatizar o servicio de extinción. Que paradoxos que presumen de defender sempre o público foron os primeiros en abrir a porta á privatización dun servicio esencial. Os que nos acusan a nós de privatizar, en realidade foron eles quen empezaron ese camiño. E mentres ardía a provincia, a oposición do PSOE e do BNG estaba ocupada en manifestarse en pancartas, movilizados por organizacións próximas a eles, en lugar de estar ao lado dos equipos de extinción e dos concellos. Pois ben, os lumes non se apagan con pancartas, apáganse con medios, con coordinación e con traballo de todos. E permitídeme un exemplo claro, a señora Yolanda Díaz, que tanto presume de ser galega, foi a manifestación, sí, pero non pisou ningún incendio, nin se preocupou por estar cos equipos de extinción, nin cos veciños afectados. Outra mostra máis do que todo é de cara ao escaparate, a foto e a propaganda, porque cando hai que estar no monte non estaba só detrás dunha pancarta. En resumo, Galicia fixo o que tiña que facer. A Deputación estivo ao pé do terreo. Os veciños, gandeiros, empresas, voluntarios deixáronse a pel, pero o Goberno Central estivo desaparecido. O que necesitamos é presencia política real e medios efectivos, e que a presencia política real sí que estiveron os alcaldes, os voceiros, os deputados, a presidenta da Diputación, o presidente da Xunta, a consellera do Medio Rural, todo o seu equipo, emerxencias, que paralizaron a súa vida personal para estar no lugar onde se necesitaban. E tamén quero dicir con claridade que precisamos, obviamente, cambios nas políticas forestais e de prevención, porque os incendios de hoxe non son os de hai 20 anos. Pero eses cambios deben facerse despois con serenidade, sentándonos con técnicos, cos alcaldes, cos gandeiros, cos profesionais do monte, para analizar e aprender do acontecido. Iso é traballar en serio. E por se todo isto non fora pouco, agora a Fiscalía anuncia investigacións para ver se os concellos tiñan ou non plans de prevención. Con todas as dificultades que xa hai, aínda por riba, sinalan os alcaldes como responsabilidade penal. Iso é verdadeiramente injusto, porque os concellos somos os primeiros sempre en dar a cara cando hai lume, e non podemos ser tratados como culpables dunha situación que nos supera. Hai que lembrar que hai que cambiar as políticas forestais e de prevención, iso é imprescindible, pero tamén é certo que resulta moi complicado loitar con esta realidade. En primeiro lugar, porque a maior parte do monte é privado, ben sexa a través de comunidades de montes ou a titularidade individual. Os concellos vemos como cada ano estamos notificando as mesmas persoas a obligar a limpar e atopámonos con moitas dificultades. Moitos propietarios non son reticentes a cumplir, como se a cousa non fose con eles. A realidade é que o terreo ten que estar limpo. Sería ideal, claro, que poñelo a producir,
pero se a xente non o quere poñer a producir, polo menos que o limpen. Estamos ano tras ano notificando infructuosamente. Os concellos, a súa vez, temos outra gran dificultade. As notificacións dependen do catastro, que en moitos casos están desactualizados. Figuran parcelas a nome de herdeiros en DNI, en dirección concreta, o Correos devolve as cartas e, por tanto, é imposible notificar e sancionar. E hai que ter en conta que as franxas de seguridade en moitos concellos, porque hai moito minifundio, están entre 10.000 e 20.000 parcelas. Eso é imposible cos medios actuais cos contamos os concellos. E outra cousa, o que xeran as comunidades de montes hai que invertilo no monte. E iso moitas veces non se está a cumplir. Entón, é importante, sí que efectivamente, dar unha volta a toda esta política para intentar conseguir que eso sexa unha medida de protección. Pero tamén é certo que ardeu un monte ordenado e monte sen ordenar. Iso hai que deixalo claro. Co monte ordenado tamén ardeu. Por iso, ademais da responsabilidade individual e colectiva, debemos fomentar unha silvicultura máis sostible con plantacións de especies autóctonas que tamén arden, pero faino máis lentamente e que axudan ás tarefas de extinción. En resumen, hai que combinar a responsabilidade dos propietarios, ferramentas eficaces para que os concellos poidan notificar e sancionar e unha verdadeira reinversión dos beneficios do monte no propio monte. Senón, o que queremos poñer e a limpar habrá que poñelo a producir. Este pleno extraordinario non é iso. Este pleno é unha estrategia política da oposición, falar por non estar calados, buscar titulares en plena emerxencia. E insisto, iso non apaga lumes nin axuda a xente. Aquí usades o amarillismo sensacionalista con frases de abandono e situacións que non podemos probar, falar por falar, e por en dúbida a profesionalidade dos técnicos e dos medios. Hai que ser máis serios e responsables. E recordo yo, BNG, que vostedes no Parlamento votaron en contra da Lei de Recuperación da Terra. Remato dicindo algo que xa dixen anteriormente, pero quero que quede máis claro aínda. O Goberno de España non estivo á altura, pero tampouco a oposición autonómica, que preferiu a foto e a pancarta antes que estar ao lado da xente das institucións. Porque os lumes non se apagan con pancartas nin con fotos. Quedamos empranzados para sentarnos, para analizar e facer propostas para facer cambios na materia. Nada máis e moitas gracias. Vamos logo seguindo co orden previsto, segundo turno, neste caso, para o PSOE. Que pena, señor presidente, que pena. Que pena que unha vez máis que a oposición tende a mão con medidas constructivas, evitando a confrontación. O Partido Popular pone encima da mesa unha e outra vez a confrontación. A confrontación. Hasta o día 14 de agosto. Todo era colaboración, todo eran medios suficientes e todo chegaba. Ven o día 15 o señor Alberto Núñez Feijóo a tocar arrebato e todo muda dun día para outro. Todo muda esa mesma noite por dúas consellerías distintas, se empeza a pedir medios habidos e por haber. Medios que non sabían ni siquiera que facer con eles. Que pena que o Partido Popular de Ourense se preste a isto. Cando a oposición, e falo por Partido Socialista, pero creo que tamén pode falar por o Bloque, en todo momento tendíamos a mão para facer un debate constructivo. E as nosas primeiras intervencións foron nese sentido. Que pena, eu non sei se a súa intervención ten o visto bueno do presidente ou non, pero que pena de intervención esta segunda intervención. Nós non viñamos con números. Como ve, teño a mesa chea de números e de pantallazos para todos os lados. Por todos os lados. Entende? Para todos os lados. E lle pode sacar, pero que desde medios, pero que non queríamos ese debate. Non queríamos ese debate. Mire, tantos medios viñeron aquí, que, como dicía algún antes, que hasta viñeron finlandeses. Eso sí, non viñeron nin de Chequia, nin de Eslovaquia. E moito menos de Checoslovaquia. Viñeron medios de todos os lados a axudar a Ourense. Pero é que é lamentable a súa intervención. Cuando, a día de ayer, o DOGA convoca 327 vacantes para bomberos forestales. 327 vacantes para bomberos forestales, conductores e xefe de brigada, porque estuveron motobombas paradas por non ter chóferes, porque os cuadrantes de 12 horas tiña que haber 2 chóferes e moitos deles estaban parados porque non tiñan chóferes. Como a Limia e outras zonas da provincia de Ourense. Motobombas paradas.
Pero claro, chegou Feijóo. O día 15 chegou Feijóo. Alimentar o lume. E o máis triste, que os tellos lle compran o produto. 42 concellos da provincia, 42 concellos da provincia ardendo. E chegou Feijóo. Vostedes me dicen que estuveron en primeira línea do lume. Eu non o iba a utilizar. Pero algún día me explicará a min e aos compañeiros para que valen os chalecos amarillos en rodas de prensa. E para que valen os chalecos amarillos en primeira línea do lume. Para qué? E eu agradezco toda a presencia das institucións, pero non nos veña con postureo, en absoluto. E tampouco llevamos esta... Mire, teño denuncias aquí do Instituto Galego de Terras Comunitarias, afeándolle a Xunta de Galicia o desleixo total que tuvo. Somos Galicia é a comunidade autónoma que menos hectáreas ten de red natura. E a red natura tamén arde, indudablemente, pero ese é o interés que ten o goberno galego por o noso territorio. Pero é que máis lle digo, usted quere números. 500 efectivos de la UME, máis de 200 medios, 260 militares del ejército, máis de unha docena de medios aéreos de Miteco, Bris Lafa, Bris La Palma, bomberos finlandeses, estonios, rumanos, franceses, medios aéreos de Francia, medios aéreos de las otras comunidades autónomas, maquinaria pesada, aerogenerador de 24 profesionales para utilizar maquinaria especializada, autobuses con capacidad para evacuar a 250 personas, 4 plantas de 600 kilovatios, 5 bulldozers, 3 unidades zapadores, con 60, 90 miembros, etcétera, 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 etcétera. Si non sabían que facer con eles, non sabían a onde os tenían que mandar. A onde os tenían que mandar. Mire, dígolle, a declaración, non vou lesos. Jefe de emergencia da Diputación de Ourense. Jefe de emergencia da Diputación de Ourense. Creo que o coñecen. Nunha entrevista. Hai avisos falsos. A veces se dice que está llegando el fuego a las casas y en realidad está a 1 kilómetro. Y no hay tanta premura, que va. Por ahora no hemos tenido que decidir porque tenemos gente suficiente para evitarlo. Está bastante bien cubierta toda la provincia. 22 de agosto del año 2025. Y le pregunta el periodista, entonces, ¿por qué se llegan a quemar las casas? Es inevitable. La gente que está en esto desde hace muchísimos años está sorprendida de no haber tenido ningún fallecido con todas las hectáreas que llevan ardidas en la provincia. Pero hay más, ¿eh? Aún así, le pregunta el periodista, ¿no son suficientes los efectivos para frenar el avance del fuego? Dice, al contrario, escúcheme, al contrario, tenemos lista de espera de efectivos para venir a intervenir. El tema es que no se puede meter a todo el mundo porque si no después es muy difícil ordenar. Está todo bien cubierto. Los que se fueron a sus ciudades se marcharon porque tenían que hacerlo o porque querían hacerlo. Nadie echó a nadie. Es decir, os bomberos forestales que mandou a Xunta mañá e a Torre recuperou foron porque quixeron. Y le hace el periodista, dice, y los vecinos tuvieron que salir a apagar el fuego, supone un riesgo, dice. Mire, en la época de mis padres, los vecinos salían y a nadie se le presumía una cualificación para hacerlo. Y se apagaban las llamas. En estos incendios se vio a gente cavando para evitar que el fuego avanzase. Eso habría que haberlo hecho en su tiempo, entre enero y mayo. Listo. No hay conciencia de que la prevención es mejor que la actuación de salir a limpiar. Pero para rematar, le pregunta el periodista, y mire, ¿qué habría que hacer para frenar este descontrol? Lo que hace falta es que llueva. ¿Qué habría que hacer para frenar este descontrol? Lo que hace falta es que llueva. Ese é o debate que usted quería. Ese debate eu non o quería. Eu ese debate non o quería, pero non o utilicei nin o iba a utilizar. Porque como ben lle dixen ao presidente na primeira intervención, nós estamos aquí para propoñer, nós temos medidas para propoñer porque temos que aprender todo isto. Nós non buscamos culpables, pero que non me veña ahora con historias de comprar facherías do Partido Popular de Alberto Núñez Feijóo que veña aquí o día 15 a tocar a rebato. Por suposto que non. Por suposto que non. Por suposto que non. Só unha cousa máis. Bernardo, creo, ou me expliquei ou dixen mal. Eu
non quero brigadas forestales no meu concello, tampouco eu. Quero brigadas da Xunta de Galicia nos 91 concellos da provincia, pero tuteladas por a Xunta de Galicia, pagadas por a Xunta de Galicia e formadas por a Xunta de Galicia, pero a disposición nos 91 concellos da provincia, que durante todo o ano fagan labores de prevención nos núcleos, nos pueblos, nos modos de vida dos nosos concellos, e os 3 meses que estén a disposición, se hai que apagar lume, hai que apagar lume, pero profesionalizados por a Xunta de Galicia. E que non nos veñan a convocar, que ainda teñen 8,3 millóns de euros sin executar este ano para a limpieza de montes da Comunidade de Montes, a finales de mes de agosto, sin limpiar. E que non nos veñan a contar milongas de Sir Pedro Sánchez e María Santísima. Esto es unha vergüenza a intervención que tuvo antes, señora Patricia. Moitas gracias. Vamos a ver se somos capaces de reconducir un pouco o tema que estábamos moi ben, Bloque Nacionalista... Como? Bloque Nacionalista Galego, non pasa nada. Teñen libertad para dicir o que estimen, lógicamente. Eu, por aclarar algún punto, respecto ao que decía Rafa, estamos de acordo en algo, Rafa. Efectivamente, díxeno 2 veces, cando menos. O problema é que seguramente en outubro non se acorde nin Dios de nós. Vale? Iso é así de triste, por eso hai que falar agora. E máis, nós non pedimos a convocatoria deste pleno. Este pleno veu dado. E entendíamos, e así o sigo entendendo, que unha vez se convoca o pleno, non falar dos lumes nesta provincia, unha vez non falar dos lumes desta provincia, unha vez se convoca un pleno extraordinario, aínda que sea por outros temas, a min pareceme absolutamente aberrante. Falar do que pasou e como temos que atallalo. Bueno, vale, pois se o sabe todo o mundo, non sei por que non se pon en práctica. Mira que levamos anos, con este mesmo problema. Tiñan diálogo, por favor, o interveñan, porque senón... Estos días escoitamos a través dos medios que este era o mellor dispositivo, decía o doña Patricia fai un momento, e que se viu superado, e que ademais que a culpa do Estado por non poñer máis medios a disposición. Pois non. Eu estuve neles. Por certo, non vin nos medios reflexados, ou polo menos na inmensa maioría, encabezados pola TVG, que sei que apagamos todos, os 3 millóns de euros de obras para a prevención de incendios forestais que aínda non foron adxudicados ao mes de agosto. Nin que as axudas para a prevención dos danos causados por incendios destinados fundamentalmente a comunidades de montes veciñais en Mancomún por valor de 5,4 millóns de euros aínda non foron aprobadas a estas alturas do ano. Vámonos a facer cando xa está todo queimado. En algunhas redaccións non conseguiron saber que os traballos de xestión de biomasa en faixas secundarias que debería executar a empresa pública SEAGA no entorno de parroquias de alta actividade incendiaria por valor de 2,3 millóns de euros aínda non foron executados e en moitos casos nin siquiera adxudicados. Dase a paradoxa, por exemplo, en zonas como Valdeorras, que arderon fincas que os propietarios xa pagaran á Xunta por desbrozar e aínda estaban en agosto sin facer. Estos son datos. Non son elucubracións, non, son datos. Pudemos tamén coñecer que parte das motobombas do servizo saliu, porque así o dixeron os propios traballadores, como en Valdeorras, estaban plenamente operativas 4 de 8. Estos días seguramente menos, porque, por exemplo, no noso distrito teñen caído moitísimas averiadas. Como decía antes, non pode ser que tractores multifunción que costaron alrededor de 200.000 euros se averiaran en 20 segundos en Casas dos Montes ou as 3 horas de funcionamento na Xironda. Máquinas recén compradas. Decía antes que era mellor arrimar a ombreiro. Eu, en moitos casos, non me atrevín a sair de Allariz, digo así, porque non quedaba ningún medio de extinción. Pero cando salín, por exemplo, puiden ver en Oimbra, e non creo que me desminta a alcaldesa, como había 4 motobombas de bombeiros portugueses, unha nodriza, non sei cantos bombeiros, e 4 coches de zapadores, que son os profesionais que teñen ali, parados porque non sabían onde meterse. Collindo as mangueiras, tirei diante deles e apagamos o lume no Soutullo que baixaba cara ao Oimbra.
O CECOP chamaba para ese punto. Poden preguntarlle aos bombeiros de Xinzo de Limia, porque estaban ali tamén e eles dixeron que aquelo non lles tocaba. Sí, é que é así, sabes? O mellor, cando queres, podes vir conmigo. Claro. Eses bombeiros portugueses estaban ali e non estaban sendo utilizados. Non había ninguén que os dirixira, nin que lles dixera por onde actuar, nin como facer. O mellor é un problema, porque se temos medios e non os mandamos a ningún sitio, para iso non fai falta que estén. Sí que estaban, efectivamente, o presidente Boeda e o seu carón o señor Feijóo, o día 13 en Chandeixa. O señor Feijóo non sei exactamente o que facía. Mandei un recado a alguén que estaba aquí, porque escoitaba o que decía o señor Feijóo e non daba crédito. E despois é verdad que o señor Boeda tuvo un discurso, digamos, polo menos máis preparado. Pero houve unha cousa que dixo que sinceramente me enervou. Porque dixo que tiñamos que concienciarnos os concellos. Dixo ali, diante de algúns de vostedes. E eu preguntábame, este home non entende que somos perfectamente conscientes, alcaldes, alcaldesas e concelleiros, da situación de abandono que temos no país. Digo, da situación de abandono no rural, dese monte que nos come, de que eso causa danos físicos, emocionais e económicos. Que dá igual do partido que sexan eses alcaldes ou alcaldesas, que ven o ven. Non se dá conta de que escoitamos os reproches constantes da cidadanía, eu polo menos así o fago, por non facer nada. Eso dícennoslo a cotío. Porque non facemos nada para que o veciño limpa a finca. Cando en moitos casos, como ben decía Patricia, efectivamente, resulta imposible saber nin siquiera de quen é, xa non comunicarlle a obriga de limpeza. Non damos mantido os camiños públicos, as fincas públicas limpas, non damos mantido os eidos públicos limpos, para ter que facer executar en superficies privadas. Pero é certo, había 200 postos sin cubrir. Tan é certo, había 200 postos do operativo sin cubrir cando se lles pedía a Sánchez, que eu non digo que non fixera cousas mal, seguro, pero combinado Extremadura, Castela e León e Galiza, ao mesmo tempo lle pedían infinidade de medios. Aí sí que había colaboración. Agora, o facer esa convocatoria de plazas no mes de agosto, facer un chamamento urxente, o problema que temos moitos concellos, nós non, que non temos brigada, é que se descabezaron as brigadas. Pasou o xefe de brigada á xunta. E que pasa? Que a brigada queda descabezada, non pode entrar en incendios, e ao mesmo tempo o concello vai ter que seguir facendo fronte ao pago do personal que xa ten contratado. Eso creo que é algo que sí que temos que loitar desde aquí porque non aconteza. Porque é un escándalo. E iso pasou, Está pasando estes días en concellos do Bloque, do PSOE, do PP ou do ningún. Porque xa non había xente para facer esas brigadas municipais. Por iso se fan con rapaces de 18, 19, 20, 24 anos, sin experiencia. E ainda encima, o que pode ter experiencia e está de xefe de brigada porque tuvo unha formación, chámano para a xunta. Vale. O presidente Rueda debería saber que moitos temos as motobombas municipais traballando noutros concellos, porque están conveniadas, e con medo a non ter nada disponible para o noso en caso de lume. Cando non directamente traballando noutro concello, mentras o seu ardía e non lle enviaban medios para axudar. Eso pasou estes días, Non estou falando de nada que non pasara. E todo isto por unha axuda, un convenio, que non dá nin para pagar as nóminas dos traballadores, xa non digo nin combustible nin averías. Miren vostedes se estamos concienciados os concellos do problema que supón o abandono rural, o peche de explotacións e que non quede ninguén traballando a terra. Levo escoitado estes días, e hoxe volvimos a escoitar aquí, aínda que sin esa verba máxica, unha e 100 veces a teoría do terrorismo incendiario. Por certo, cando o bipartito, efectivamente, recén chegado no 2006-2007, se atopou con lumes ás gallas, con un señor daquelas que quero reivindicar hoxe, Alfredo Suárez Canal, seguramente outro galo nos cantaría neste país se el tuvera estado 8 anos á fronte desa consellería. Vostedes levan na última etapa 16,
pois dicen, daqueles habían, fíxese o dato, dicen que agora hai 40-50 lumes en toda Galicia. Daquelas se va a haber 40-50 lumes en cada provincia. Pero daquelas Feijóo iba e apagaba ca mangueira e non era terrorismo, eran lumes que se producían por culpa de Alfredo Suárez Canal. Claro, pero daquelas aquelo non era, ou non, aquelo era unha denuncia pública de algo que estaba acontecendo. Pois creo que temos sido bastante máis respetuosos nós nesta ocasión, Busquen vostedes as declaracións. Temos sido bastante máis respetuosos, bastante menos amarillistas, que creo que se nos dixo hoxe. Por certo, Señor Bernardo, Perdón. non rematou o tempo. Non quero cortar, pode seguir usted un pouco, pero vexo con moita calma e vale, por igual certo, nos despistamos moito. Desculpe, sí, é algo que, a verdade é que sí que me... Por certo, por agora os detidos da trama son unha muller de 81 anos de Celanova, 2 tractoristas que estaban desbrozando, un pirómano de incidente que debería de estar, según a lei de 2012 do señor Feijóo, nun listado que sei que se olvidaron de poñer, o remolque dun coche, o millor un tren que pasaba por Seixalvo, eso vámoslo deixar aí. Pero esa trama de terroristas sempre é desmentida, gobernen uns aos outros, polo Seprona, pola UIFO, pero bueno, non sei, é un comodín do público, debe de ser. Desgraciadamente, o mellor servizo de extinción de Europa do que falaba a desaparecida conselleira de Medio Rural, María José Gómez, o mellor dispositivo de Europa, insisto, colapsou en 4 días. Do día 8 que empezou o lume en Chandrexa, o 12 de Seixalvo. Aí foi cando decretamos o nivel 2. É certo que hai seca, é certo que vai moito calor, pero non é estrano neste novo entorno climático que temos, e vai ser o que aconteza ano tras ano. E o que non pode valer é dicir que a culpa de Pedro Sánchez. Acórdome, xa levo moito tempo nesto, cando o PP despotricaba de Zapatero por crear a UME, si o mesmo PP que agora ensanza. Logo da polémica destes días, permítame recordarlle, son os artigos da Constitución. O artigo 148 da Constitución Española e a Lei de Montes 43/2003 deixan claro que é competencia das comunidades gestionar os incendios forestais. Isto inclúe diseñar e despegar os seus propios dispositivos de prevención e extinción, así como coordinarse cos servicios de emergencia e protección civil. Tamén di que o Goberno Central, a través do MITECO, proporcionará apoio en situacións onde a magnitude dun incendio supera a capacidade de resposta autonómica. E os concellos tamén temos o noso papel. Os de menos de 20.000 habitantes, menos según esta lei, aínda que sí que temos competencias recoñecidas a través da propia lei autonómica. Debe ser, pois, a solución un esforzo coordinado, onde, na miña humilde opinión, debe haber unha legislación áxil. Temos que cambiar a legislación. E que, senón, eu sinceramente penso que non vamos a ningún lado. Que incida tamén na propiedade, favorecendo a movilización de terras especialmente nos perímetros urbanos e favorece o traballo labego e a gandería extensiva e semiextensiva. Por favor, Sí, quédame... sintetice, porque vámonos moi Acompasado cunha reformulación do servicio de extinción e a sobredistribución cara Ourense. Sabemos que cando se atalla un lume rápido é o millor. Vayamos ás conclusións de 2019 como punto de partida, melloremos no posible e poñámonos mans á obra nos orzamentos de 2026. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, vamos con Democracia Resana. Muchas gracias. Reconozco que lo estoy pasando fatal. Antes de nada, si tenéis cualquier tipo de duda, nosotros tenemos todos los datos y toda la información que hemos podido conseguir. Tenemos los datos de la Xunta de Galicia, tenemos los datos de Copérnicos, son totalmente distintos, pero bueno, son datos e información que tendremos que ir analizando, igual que los bulos, los fake news y todas estas cosas. Y ya, como no tengo muchas ganas de hablar, os comento, sé que estuvisteis en la Gudiña, porque os vi, porque yo también estaba allí, y ese día, no sé si al volver o al ir, os disteis cuenta de que estaba ardiendo toda aquella zona, que era Vilar de Bos, mi pueblo, yo tengo allí una casa. Pues eso, somos orenses, somos un pueblo y nos afecta a todos. Y no voy a hablar de esto, pero me hace gracia porque el PSOE tiene 50 medidas, el PP también, el plan integral también 50 medidas y vosotros también tenéis una batería de medidas. Pues dijimos nosotros, pues nosotros también las vamos a hacer. Y yo tengo, nosotros tenemos 4 de 4 tipos distintos. Tenemos la de ChatGPT, la de DeepSeek, la de Gemini y la de Grok. Oye,
todas vuestras medidas y las nuestras y las de la inteligencia artificial son todas iguales. Todos sabemos la solución. Todos. Y no desde este año, desde años, desde que nací, que recuerdo aquella famosa frase que decía el gobierno de un señor que es mejor que no vuelva nunca más, que decía, cuando un bosque se quema, algo tuyo se quema. Y un maravilloso humorista de aquella época que se llamaba Peric dijo, ¿quién quema el bosque, señor conde? Esa frase daba a entender que cuando las cosas arden, siempre hay alguien que está interesado en que eso suceda. Como no quiero alargarme mucho, solo digo, hagamos bien nuestro trabajo, no lo olvidemos, vayamos recordando esto todos los putos plenos que vengamos aquí. Y solo una pregunta. Yo he sentido vergüenza en este pleno. No sé si vosotros también, y me gustaría saber si es así o no. Muchas gracias. Moitas gracias. Bueno, queda terminado simplemente por unha cuestión de vou intervenir eu no peche, pero por unha cuestión de orden, eu creo que senón, se queren, como eu creo que aquí o debate foi amplio e houve unha alusión directa a unha diputada, me gustaría, se ustedes poden, que se pudera contestar, porque foi unha alusión directa a unha diputada como se fora directo a outro, se se daría esa opción. Isto é un pouco, senón, pois interveño eu directamente a nada máis. Pode intervenir. Bueno, pois con brevedade, por favor, conteste o que si dixo. Sí, moitas gracias, presidente. Bo día a todos. Eu lamento que esta humilde deputada faga sentir tanto morbo ao diputado que se atreve a insultarme nesta sala. Ben, voulle dar datos da miña intervención nesta desgracia que tuvemos tamén en Valdeorras. Dos 9 concellos de Valdeorras, solo 3 puxemos brigada municipal, o Bolo, a Veiga e Carballeda. A brigada municipal de Carballeda é profesional, porque en eso coincido co voceiro do BNG. É profesional, vale moitos cuartos que paga o Concello de Carballeda e foi contratada por concurso público. Ademais, o día B, o sábado nefasto, a alcaldesa de Carballeda montou ca mesma empresa pagada por nos outra segunda brigada para atender aos veciños de Valdeorras. As brigadas de Carballeda e a mobilización do sector da Louxa que aportou maquinaria ao distrito para axudar a extensión nos núcleos de Valdeorras foi posta a disposición do distrito. Polo tanto, as brigadas de Carballeda traballaron en Vilamartín, no Barco, en Rubiá, en Larouco, etc. Sempre baixo a dirección do distrito. Esta deputada estuvo de forma presencial no distrito de Valdeorras axudando no que pudo e no que se lle demandou. Ademais, vexo que non fala vostede cos seus alcaldes porque esta deputada de forma personal se puxo en contacto cos alcaldes do PSOE para ofrecerlle a súa colaboración, o seu alento e o seu cariño. O luns, xa pasado o día D, empezou a asomar o foco que veu de Zamora a través da Serra de Penatrivinca en Casallo, antes na Veiga. As 4.000 e pico hectáreas que usted nombra non son só de Carballeda, son de Carballeda e da Veiga. O Teixadal non ardeu, nin vai arder porque non van permitir nin o Concello nin os veciños de Carballeda. Uns minutos antes da súa intervención, chegoume unha foto preciosa dos veciños de Casallo, dándome as gracias e mostrando cabras salvaxes que levan no monte, según eles, 20 anos. E me dicen, e ayer vimos 2 águilas reales. Polo tanto, sinto que non poda ter vostede un morbo de destrucción en Carballeda. E uns minutos despois da súa intervención, a través do axente que neste momento leva o incendio, me transmite: buenos días, Mari Carmen, tenemos 2 brigadas, un agente e un bulldozer, por lo que nos informan ya está estabilizado. Están repasando puntos calientes en el perímetro. Por lo tanto, creo que non son merecedora
das súas acusacións e si lle podo dicir que quero bastante máis a Valdeorras que vostede. Moitas gracias. Sí, un minuto para contestar, sí. Sí, gracias, presidente. Sin entrar en valoración, sinceramente, eu quero mentir, teño a miña intervención que fixen así a prisa correndo por escrito, en ningún momento insultei. Eu que sí puxen en valor, non, está escrita. Eu que sí puxen en valor que mentras os alcaldes e alcaldesas de Petín, Larouco, Villamartín, O Barco, a Veiga, a Rúa, Rubiá, o Bolo, se queixaban que non tiñan medios, que ali non acudiu nadie, usted manifestou ayer que tiña todo o medio da Xunta que necesitaba, independentemente dos medios propios que usted fixo e ben feitos, me parece. Pero usted dixo que o incendio que era de pouco valor, 5.000 hectáreas, eso dixo, está grabado, dixo no medio de comunicación, que o incendio tiña pouca incidencia, 5.000 hectáreas, e que usted estaba moi satisfecha cos medios que lle había mandado a Xunta. E digo eu, os outros alcaldes da comarca se poden dicir o mismo. Ou unha de dúas. Ou se trabasaron medios para un concello, ou os outros alcaldes mente. Entón, eso é o que puxen eu en valor. Pero en ningún momento, porque ademais non é a miña característica, de insultar, por favor, a nadie. Yo de Casallo hai múltiples publicacións que foron os veciños os que foron a tallar o lume, porque, entre outras cousas, cando se levaban 3.000 hectáreas ardidas en Peña Trevinca, donde afectaba a Lagoa da Serpe, a Pena Negra, a Pena Surbía, a Peña Trevinca, pero a Xunta de Galicia non existía ese lume para a Xunta de Galicia. Entón, o veciño de Casallo, ben feito, e os voluntarios foron a protexer Casallo. En todo caso, que conste que eu jamás insultaría a nadie, aquí está a intervención de jamás, e podemos ir á hemeroteca, que este pleno queda grabado, jamás insultaría a nadie. En segundo lugar, o único que me queda é estar satisfecho porque o Teixidade de Casallo non hai ardido. Solo, creo que iso que xa contestou, vale, porque se non podemos un monólogo sobre un incendio que non pode, que desvirtúa o pleno, non? Un segundo antes da intervención, quero que, porque vou a facerme referencia a ela, quero que eu lle pedín a interventora que nos aclare, porque é un tema que vai a condicionar moito pois o debate e as respostas que podíamos dar desde esta institución, que nos aclare exactamente como é a situación xurídica dende o punto de vista financiero e orzamentario para dar resposta a esta situación, que quede constancia no pleno, cando un mini informe técnico, que nos diga as posibilidades que temos ahora técnicamente de nos actuar. E digo por parte da interventora. Bueno, pois a verdade é que pouco hai que informar porque a situación leva sendo máis menos igual desde o ano 24. As reglas fiscais siguen exactamente igual, as inversións financieramente sostibles non están aprobadas, polo tanto, aínda que se fixeran inversións que para esta Diputación serían sostibilísimas porque van dirixidas a outro ente, nós ten que constar na Diputación como gasto e, polo tanto, non hai salida, porque calquer gasto que se faga desde a Diputación, aínda que fose o máis sostible do mundo, sería, pola legislación actual, insostible para a Diputación. Evidentemente, isto é a legislación. Queda a parte, por suposto, a miña opinión persoal, que é a que menos merece a pena escoitar neste momento. Un matiz, se eu agora como presidente, ou esta corporación como presidente, a situación que temos agora, eu creo que quede isto perfectamente claro, que quede claro. Se eu agora como presidente decido desoír o seu informe, fago un plan de recuperación, facemos esta corporación por unanimidade, fai un plan de recuperación e invirte aí, que consecuencias tería para esta corporación? Ahora mismo, que a legislación que hai. Pois mire, as medidas son coercitivas, primeiro son preventivas, que xa as cumplimos, son correctivas e son coercitivas. E as coercitivas son, mire, se vostede sigue incumplindo, o primeiro que ten que facer é unha retención de crédito de indisponibilidade, é dicir, todo o que gastou de máis, usted reteno, primeira medida. Segunda medida, se non fai caso a eso, unha retención que vai depositada directamente ao Ministerio de Facenda, que non temos que facer voluntariamente, porque a sartén está collida por outro mango,
e xa a participación a van meter. Quero dicir, aquí non hai voluntariedade. Cando non se pode facer voluntariamente, hai que facelo. Quero dicir, cando hai patrón non manda mariñeiro, polo tanto, non hai nada que optar. E terceiro, unha comisión de xestores que veñan aquí e interveñan a Diputación como último que existe na legislación e que disolvan os órganos políticos. É dicir, Marbella 2, sin nada que ver con aquela situación. Esta é a legislación que temos de 2012. Non cambiou nada. Moitas gracias. Bueno, si cambiou que as inversións financieramente sostibles non están contempladas, que estuveran contempladas, isto non estaba, simplemente eso. Creo que eso, corrixa, Sí. As inversións financieramente sostibles viñeron unha disposición adicional do 2014 e seguintes e fóronse aprobando ano a ano, solo que cando se suspenderon nunca máis se volveron a reactivar. Bueno, pues moitísimas gracias por esta información, porque eu creo que condiciona un pouco, ou quero poñer creo que poner esta situación non é alarmar, é simplemente eu levo moi preocupado todo este tempo, lóxicamente, para as medidas de reconstrucción, pero tamén levo moi alarmado por as consecuencias que se derivan da mesma. Espero, e pido aquí a todos, eu esperaba que na declaración de zona catastrófica ou en algún momento esta medida se tome, non? Xa non sabemos que facer máis, porque acordamos aquí, fomos protestar, seguimos dicindo todos os días, denunciando públicamente isto, agora hai efectivamente unhos maiores ingresos, como tuvemos prácticamente todos os concellos e tuvo a Diputación, e por tanto temos unha capacidade de gasto que en boa medida debería ir destinada a isto, pero temos esta grave problema, estamos suxetos a un plan económico financiero simplemente por darlle aos concellos, por invertir desde esta institución máis, con débeda cero nesta institución, simplemente porque superamos o 3,6% de gasto por a maior transferencia a concellos, institucións e por maior execución presupuestaria. Nada máis. E temos ese problema. Eso quero que quede aí, que me parece importante, moi importante para o que ven que é a reconstrucción. Bueno, se me permiten no turno de peche, como presidente, quería facer algunhas aclaracións que me parecen oportunas neste debate. En primeiro lugar, efectivamente, eu quero solventar, ou quero suliñar o papel que esta institución está a xogar ou a levar a cabo nesta situación. Efectivamente, eu que vivín esta emerxencia, vivín a emerxencia do 2017 como director xeral de emerxencias e, por tanto, como protagonista, un dos protagonistas principal naquele momento desta emerxencia, creo que me dá unha perspectiva suficiente, efectivamente, para, en primeiro lugar, destacar o que debe facer, enmarcar o que debe facer esta institución. Esta institución, como todos os órganos, pero especialmente esta institución, o que debemos é colaborar con todo o mundo, colaborar con quen teña, en primeiro lugar, as competencias. Estamos na fase todavía de extinción e, por iso, desde o primeiro momento, esta institución formou parte do Centro de Coordinación, ese centro denostado por algúns e que logo me referirei, el Centro de Coordinación. Que pasaría se non houbera o Centro de Coordinación? Que pasaría se non houbera ese centro de coordinación e se coordinaran a 4 ou 5 mil profesionais e se tuveran en conta a tantos veciños que se tuveron aí, a tantos medios como houbo? Bueno, pois esa estuvo sempre presente. Estuvo presente a través de xefe de emergencias de aquí, logo falarei da súa intervención, efectivamente, e tamén de bombeiros integrantes do consorcio que fixeron o relevo efectivamente no mesmo. En definitiva, estuvemos presentes, puxemos os medios que agora se demandan desde o primeiro momento, puxemos os medios, por suposto, do centro dos bombeiros, pero é que ademais teño os datos, tampouco é cuestión de aburrirlos, porque están á súa disposición, e se chegou a coordinar desde o centro desde o CIS, se chegou a coordinar diariamente hasta 65 efectivos, en moitos casos produto de reforzos doutros lugares, de Málaga, de Cádiz, etc., hasta 60 efectivos, por exemplo, o día 18, que foi o día máis álgido en cuanto a coordinación de efectivos, pero nunca baixaron prácticamente dos 30-40 efectivos en 4 parques de bombeiros, que son os 4 parques e o parque do polígono, neste caso o parque importante. Bueno, entrando un pouco no debate político, tampouco me gustaba isto, pero tamén teño que dicir unha cousa sobre a intervención. Efectivamente, ustedes
neste caso o Partido Socialista, fala da intervención do señor Feijóo. Bueno, il veu a visitar, sí, bueno, eu vou a faquela, pero eu tamén creo que teño dereito a contestar, porque en primeira persoa tamén sufrín a ignorancia absoluta que se fixo esta provincia e o seu presidente por parte do goberno central. Entón, eu creo que teño que dicir tamén, non iba a dicir, pero xa que se fala, sácase Feijóo a pasear, eu teño que tamén sacar, neste caso, ao presidente do goberno, que nos saludou atentamente, efectivamente, na cousa, logo non nos dixe absolutamente nada máis, pero si lamento moitísimo, e usted estaba ali, lamento moitísimo que o ministro do Interior non se dirixira ao presidente, ao que estaba ali, eu a súa disposición, para saludalo, atendelo, e todo eso non tuvera nin a decencia de dirixirse ao presidente da Diputación e as autoridades provinciales que estábamos ali a votaron a mao. Ni nos saludou, saludounos a ustedes, pero a nós non nos saludou. Así me sinto e así o teño que dicir. Nin nos saludou, moito menos nos preguntou de como estábamos. E iso foi unha realidade. Non vou a falar da intervención do presidente do goberno, el sabrá porque non interrompiu as súas vacacións, el sabrá porque fixo visitas puntuales, bueno, tampouco nos debe sorprender nesta situación. En definitiva, isto tamén non hai que decir. Estamos nun momento, efectivamente, de debate e nun momento no que se cuestionaron os medios. Creo que non é xusto, efectivamente, facer un análisis, como se fixo en algún caso, un análisis lineal. Non era o mismo o lío que había o día 13, 14, fundamentalmente 15, os días nos que ardían miles de hectáreas, o día que fixo as declaracións a señora diputada, neste caso da alcaldesa de Carballeda de Valdeorras, onde había 2 incendios, onde ahora mesmo hai 2 incendios, e en onde hai moitos medios. Moitos medios é unha cousa obxectiva, porque ahora mesmo hai 2 incendios. Está o de Avión, que é un incendio, entre comillas, relativamente pequeno, é o que está ahora vixente, e o de Carballeda. Por lo tanto, podemos concentrar, non é o mesmo día que había 39 incendios nun solamente día, se apagaron 29, siguen 10 activos, con miles de hectáreas, e, por lo tanto, efectivamente, ustedes falaron de recoñecer de que era un desdoro, recoñecer que non chegamos a todos os sitios. Eu creo que é unha situación de sinceridade. Nunca nesta provincia arderon 100.000 hectáreas. Nunca. E non hai dispositivo preparado para que ardan 100.000 hectáreas. Eu tuve no 17 e arderon 30.000 hectáreas nesta provincia, no 17. Pero como ardía o resto de Galicia, nese momento os medios foron todavía casi, e durou 1 día e medio a emerxencia. O sumo 2 días. Non durou 10 días, nin 12 días a emerxencia. E puderonse concentrar, e a xente non estaba cansada, e a xente non necesitaba descansar. Ou pudo facer o esforzo, nun día e pico, ou 2 días, pudemos facer todo o esforzo, incluso de non dormir. É moi difícil exixir eso cando a emerxencia dura 10 días. Non hai dispositivo que este dimensionado para atender puntualmente en todos os sitios, e sobre todo naqueles sitios que quedaron sin atender en algún momento, pero sería mentira decirlo. Por eso eu sí que estou de acordo con vostede e lamento estas declaracións que eu creo que tamén foron feitas nun momento diferente, que foi as declaracións que fixo efectivamente aquí o noso representante de emerxencias, o noso xefe de emerxencias. Il referiuse a que houve días xa pasado ese 13-14, que era cando os medios eran insuficientes, houve momentos puntuales en que xa, como agora, os medios máis menos poden ir chegando, entre outras cuestións, porque os medios do goberno central non estaban nos momentos álxidos. Os militares chegaron despois da visita neste caso do presidente do goberno. Os 200 militares que chegaron, algún mes estuvo, foi repartida, pero os centros militares que chegaron, e todo eso chegou despois desa situación. Pero eu creo que un dispositivo formado por 3.000 profesionais do exército, e ustedes están dicindo que había 200 vacantes. Había 200 baixas. A mí non me parecen moitísimas baixas en 3.000, Non me parecen moitísimas baixas en 3.000, porque en calquera administración con 3.000 empleados, eu estou seguro, e non de servicios de emerxencia, non das baixas son máis factibles e máis nunha situación extrema como esta, eu estou seguro que nese momento as baixas son tanto o asentismo, as baixas de 3.200, a mí non me parece, pero é que estaban feitos 117 chamamentos para cubrir esas baixas. E o problema é que, efectivamente, como decíamos, neste momento non hai nin xente para cubrir as listas.
porque non acude a xente aos chamamentos ou espera mellores chamamentos, etc. Cada un ten as súas razóns. Pero máis de 3.000 profesionales da Xunta de Galicia, 343 efectivos das brigadas municipais, 380 motobombas, e me falan de que algunhas estaban paradas. 380 motobombas, 39 bulldozer ou 12 batracios. Quería facer aí tamén un pequeno reproche, sabe, do meu aprecio persoal por vostede, señor Bernardo, e por o seu rigor, pero tamén quero dicir que neste caso usted contou unha parte. A parte, efectivamente, que contou da intervención dese batracio, desa máquina nova, efectivamente, é verdade. É verdade. É verdade que naquele momento el sabe que é unha máquina mixta, unha máquina de prevención, que é o que estaban facendo hasta ese momento os traballadores, e de extinción, que é o que se lle pediu nese momento, e cando efectivamente actuaron por primeira vez en extinción ca máquina, tuveron esas dificultades. Esa dificultad, efectivamente, é así, e tal, pero o que non conta é que esa máquina, a partir dese momento, seguiu actuando en moitísimos lumes, a pleno rendimiento, esas e as outras, e, por lo tanto, evidentemente, funcionaron moi ben e foron unha axuda moi importante. Por lo tanto, cando hai que contar a verdade, haina que contar toda. Non, efectivamente, se deu esa mellor resposta nese momento puntual, pero sí despois daquelo. Efectivamente, logo podemos falar de medidas. Eu estou de acordo. Estamos de acordo en facer esa mesa. Claro que sí, era o que lle dicíamos cando planteamos, que tamén quero facer referencia a isto, cando planteamos o pleno, efectivamente, apuntouse por o Partido Socialista, era un pleno que non tiña esta previsión, por desgracia, e no momento que se apuntou a necesidade de falar sobre incendios, eu dixenlle que non había ningún problema, que se querían, como falamos aquí, nese momento todavía, cando planteamos, había bastantes incendios, non é como agora, que hai 2, naqueles momentos había 7, 8 todavía grandes en desarrollo, dixenlle que creíamos que era mellor un momento mellor de dar conta das actuacións, eu propuxen eso, de dar conta das actuacións do que levaba feito a Diputación, pero evidentemente, tendo en conta que iba a haber debate. Eu creo que esta casa se caracteriza por unha amplitud de debates que non estamos mirando nin o tempo, non estamos mirando as formas, estamos tendo un debate aberto e claro, non? Bueno, non houve ningún problema, fixaron o de un pleno extraordinario, eu non houve ningún problema e a prova é de que se debatiu aquí con amplitud e todo o que vostedes queren. Creo que, efectivamente, nese triaxe que hai que facer ou que hai que facer ante a emerxencia, nese triaxe onde o primeiro son as persoas e neste caso solventamos, creo que dunha maneira importante, eu creo que non é casual e se está dando pouca importancia a un feito moi importante, con 100.000 hectáreas queimadas, 90 e pico mil hectáreas queimadas. Que non haxa, e toquemos madeira, por Dios, un só falecido, non é produto da casualidade tampouco, igual que a Sachaca, que non funciona o sistema, non é produto da casualidade. Houbo moitos povos evacuados. A xente morre nas evacuacións. Sobre todo cando as evacuacións non son controladas. Non quero nombrar o veciño país en onde a xente morreu nas carreteras, non na súa casa. Por lo tanto, se houve unha evacuación, se houve evacuacións ben feitas, se houve confinamentos ben feitos de decenas de povos, e, por lo tanto, tuvemos povos que arderon e que non houve falecidos, logo algo fixemos ben. Iso era o primeiro elemento. O segundo elemento, efectivamente, era que con 100.000 hectáreas afectadas, as viviendas habitadas, sobre todo, foran as menos. É certo que nos arderon máis das previstas, pero tamén é certo que non é un mal balance para todo o que se queimou. E, desde logo, o último era, nestes momentos, o monte. Obviamente, o monte se interveniu como se pudo e o resultado está aí. Ben, eu creo que hai moitas cousas, non vou porque tampouco quero utilizarlo como unha posición de ventaxa a última intervención, pero creo que evidentemente algunha cousa creo que temos que falar. Falamos, por lo tanto, de que o Grupo Provincial do Bloque fala do dictamen do 19. Por certo, ustedes votaron en contra dese dictamen. Non, votaron en contra. En contra. Votaron ustedes en Marea en contra. Aprobou no PSOE. Bueno, pero é igual. Tamén tampouco é xusto dicir que moitas das medidas non están executadas, moitas das medidas que están aí previstas eran de 5, 10 e incluso 15 anos.
non son todas para execución inmediata. Entonces tamén hai que facer efectivamente esa cuestión importante. Bueno, en definitiva, podemos falar todo o que se queira, falaremos do proceso, pero eu quero decir, efectivamente, que o que creo que temos que falar é de todo. Do que pasou, xa estamos falando, de como se pode mellorar, efectivamente, por suposto que estamos todos nesos. No 17 houve unha situación de crisis. Desa situación xurdiron propostas que axudaron neste momento, inda que non todas estén executadas. Desde execución saliron os perímetros de protección. Agora todos coincidimos en que os perímetros de protección probablemente a estas alturas sexan perímetros pequenos, que haxa que ampliar unha modificación legislativa. Sabemos das dificultades do procedimento de notificación e de intervención. Seguro que pediremos que haxa que modificar legislativamente esa intervención, porque somos conscientes de que se pode axilizar máis. Somos conscientes de que nós tamén somos conscientes de que hai que facer, sobre todo, neses perímetros de intervención, unha limpeza efectiva. Porque os veciños tamén teñen culpa, tamén teñemos culpa. Todos temos algunha leira. Todos temos propietarios de algo. Aquí en Galicia non hai nadie que non sea propietario de algo. E todos la temos perfectamente limpa nos perímetros de protección. Dille, como decían vostedes, que limpa o Concello. O Concello non ten capacidade para limpala. Non ten capacidade para limpiar. Eu tamén teño 16.000 fincas nun perímetro secundario e eu non teño capacidade de limpar nin tan sequera 500 fincas. Se non digo 16.000. Como temos capacidade para facer eso? Entonces, efectivamente, tenemos que actuar aí. Tenemos que actuar, por lo tanto, legislativamente. Tenemos que actuar na reconstrucción. Na reconstrucción, efectivamente, na reconstrucción, eu atreveríame a decir na mellora. Por eso eu quería a intervención da interventora. Quería que dixera aquí. Porque eu me gustaría, estou seguro que aquí vamos a ser capaces de chegar a un acordo para que, sobre todo eses concellos que sufriron uns problemas importantes, efectivamente, tuviéramos a capacidade de, non solamente que entendo que os particulares que perderon as súas casas, as empresas que se perderon, os cultivos que se perderon, os animais que se perderon, etc., eu estou seguro de que entre o Goberno Central, cas as súas axudas, e a Xunta de Galicia, que xo fixeron no ano 22, nun ámbito máis reducido, como foi Valdeorras, eu estou seguro de que se vai a facelo, e creo que con prontitude. Non é casual que o venres haxa un pleno extraordinario un consello extraordinario da Xunta en Ourense. Non é casualidade, é fruto da petición e do compromiso que lle pedimos á Xunta con esta provincia. E que anuncien efectivamente as medidas, porque aquí, ahora, por desgracia, empeza a resultar afectada xa Lugo tamén, pero fundamentalmente quen resulta afectada foi Ourense. Por lo tanto, esa medida ten que ser efectivamente acordada aí. Por lo tanto, toca reconstrucción, temos que axudar entre todos, esperemos que nos arreglen as medidas fiscais e que nos deixen actuar, e toca, efectivamente, mellorar. No 17, insisto, melloramos cousas. Agora reveláronse que non foron suficientes. Os lumes son de outra magnitude, as brigadas que servían para atacar eses lumes agora son inefectivas, etc. Non? Bueno, pois ante esa situación, eu convoco a todos vostedes, evidentemente, creo que nos podemos autoconvocar esa comisión, ese grupo de traballo, con data corta, que aquí todo o mundo, como decía o portavoz de Democracia, todo o mundo máis ou menos coincidimos na situación e nas medidas que hai que tomar. Bueno, pois vámoslo a facer e dende aquí vamos a sumar ese grau de area. Ese grau de area propositivo, moi importante para a nosa provincia, ese grau de area propositivo, pero ese grau de area que eu tamén espero que sea realmente fáctico, de poder darlle diñeiro a esta xente que é chegar onde non chegan as outras administracións. Bueno, a pesar de algunha cuestión, eu creo que esta institución estuvo á altura do que se lle pide, e tamén creo que este pleno, a pesar da lexítima discrepancia que hai entre nós, tamén tuvo ese punto de institucionalidade e propositivo que eu lles agradezco especialmente unha vez máis. Eu dicía nunha intervención, perdonen que apele outra vez a miña condición de exdirector, a emerxencia non entende da polémica, a emerxencia quere solucións. Iso é o que buscamos, solucións. E o noso povo tampouco vai entender que nos sigamos tirando
a emerxencia a cara a uns doutros, que todos tuvemos fallos, e o que temos que intentar é buscar esas solucións. En esas solucións, eu creo que esta casa, con todos nós que formamos o plenario, dándolle voz a todo o mundo que queira vela, ten que salir unha resposta que trasladar, que executar na parte que nos toca, pero que trasladar, sin dúbida ninguna, aos órganos que lle corresponde. Aí nos encontraremos todos, porque os veciños é o que necesitan de nós. Que po ano que ven, cando haxa un incendio, estean moito máis seguros e cardia moito menos. máis alá de que goberne quen goberne. Por a miña parte, moitísimas gracias e nada máis. Isto non é obxecto de votación, por lo tanto, damos por finalizado o pleno. Moitísimas gracias.